A todos, damos comezo á sesión ordinaria do Pleno do 25 de febreiro de 2025. Señor secretario, ten a palabra. Boa noite a todos e a todas. O primeiro punto de orde do día é a aprobación se procede do borrador de acta da sesión anterior. Punto seguinte. O punto seguinte é dar conta de decretos de alcaldía e asuntos varios. Punto seguinte. O punto terceiro é a solicitude da declaración como ben de interese cultural BIC o Globo de San Roque. Ben, vou a defender eu esta proposta. Como sabe toda a corporación, como alcaldesa ao mesmo tempo son a presidenta da Fundación Globo de San Roque. Como saben tamén todos e todas, este ano celébrase o 150 aniversario dende que en 1875 tomara as riendas deste acto Claudino Pita Pandelo e dende aí os seus sucesores. Na última xuntanza da Fundación, creo que foi na última ou na penúltima, falamos todos os membros da Fundación de accións a desenvolver con motivo deste aniversario. Houbo moitas propostas, acordamos que tamén dende o Concello se levarían a cabo dentro da súa programación habitual relacións vinculadas con este aniversario, como puido ser, por exemplo, a dedicar o calendario deste ano a esa celebración ou centrar a proposta de Betanzos turísticamente este ano en Fitur en torno tamén a esta celebración. Nesa xuntanza, a proposta da presidencia, pero é verdade que era algo que xa estaba falado con persoas da familia Pita antes da creación mesmo da fundación, falouse dende o Concello, levar a cabo esta solicitude de declarar o Globo de San Roque como ben de interés cultural inmaterial. Por eso traemos hoxe aquí esta proposta. Creemos que o Globo de San Roque cumple con todos os requisitos para esta consideración. Téñeno na proposta, pero vou a ler que o artigo 9.3 da Lei de Patrimonio Cultural de Galicia establece que se consideran bens do patrimonio cultural inmaterial os usos, representacións, expresións, coñecementos e técnicas xunto cos instrumentos, obxectos, artefactos e espazos culturais que lle son inherentes, que as comunidades, os grupos e, en algúns casos, os individuos recoñezan como parte integrante do seu patrimonio cultural. En concreto, no ordinal quinto dese artigo inclúense os usos sociais, rituais, ceremonias e actos festivos, e no ordinal sétimo as técnicas artesanais tradicionais, actividades productivas e procesos. Entendendo, e non me vou estender no que significa o Globo de San Roque para todos e todas os betanceiros, a súa elaboración artesanal que se mantén dende hai décadas, e todo o que supón para, como dixen, para todos os betanceiros e betanceiras e para un municipio como o noso, entendendo tamén que merece esta consideración de ben de interese cultural inmaterial, e polo que se propón ao Pleno da Corporación a adopción pois deste acordo, que non é máis que solicitar á Xunta de Galicia que encoe o procedemento para declarar ben de interese cultural o Globo de San Roque, debe poñer que é o nome oficial, como manifestación do patrimonio inmaterial de Galicia, seguindo a descripción recollida no anexo 1, que é todo o que técnicamente require a confección do globo e o seu inflado, notificar este acordo á Xunta de Galicia, nomeadamente
a Subdirección Xeral de Protección do Patrimonio Cultural pertencente á Dirección Xeral de Patrimonio Cultural da Consellería de Cultura, Lingua e Xuventude, así como facultar a alcaldesa para a asignatura de cantos documentos procedan en relación a este asunto. Esa é a motivación. Pensamos que o noso globo reúne todos os requisitos e por eso se trae a esta sesión de pleno cumplindo ese acordo da Fundación Globo de San Roque. Así que, sin máis, vou ceder a palabra xa, concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa, y buenas noches a todos y a todas. En primer lugar, queremos felicitar a la Fundación por esta iniciativa. El Globo de San Roque es el mayor patrimonio cultural y turístico de nuestra ciudad, por lo cual tenemos que asegurarnos que se mantenga en el tiempo. Cuando viajas y comentas de Betanzos y te dicen la ciudad del globo y la tortilla y te sientes muy orgulloso de ser el betanceiro. Por eso, desde todas las instituciones tenemos que volcarnos en protegerlo y por eso nuestro voto será favorable. Muchas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas, boa noite a todas. Pois, dende o BNG, como non podía ser o contrario, pensamos o mismo, é un patrimonio de todas nós, parecenos ben que sexa declarado BIC neste ano que cumple os 150 anos, e como xa comentou, votouse na Fundación que a favor, con lo cual por nós o voto vai ser favorable tamén. Grazas. Moitas grazas, voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa, e boa noite a todos e a todas. Ben, pois, na liña do xa comentado, evidentemente, pois, para nós, penso que para todos os betanceiros e todas as betanceiras, pois é unha seña de identidade e, ademais, pois, é un emblema. É dicir, poderíamos decir incluso que é o noso máximo, non, emblema. Algo importantísimo para Betanzos, que leva sucedendo, pois, dende hai máis dun século, e máis este ano, evidentemente, todos e todas sabemos que que o Globo de San Roque está de aniversario, pero tamén bueno, pois, de alguna forma, o artefacto emblemático non só para Betanzos, sino, pois, para Galicia, para España e incluso, pois, podemos estar orgullosos de ser, pois, o único sitio onde se bota, pois, o globo de papel máis grande do mundo. Polo tanto, poderíamos incluso falar do mundo, e tal e como expuxemos e votamos xa na última reunión do patronato da Fundación, pois, evidentemente, o noso voto vai a ser favorable e creemos que é algo de xustiza, ademais, e así o recolle tamén a normativa, e o Globo de San Roque, pois, evidentemente, merece canto menos, pois, ser declarado ben de interese cultural, e máis nada. Moitas grazas. Celebro que se aprobe por unanimidade algo tan importante, emocional e sentimental tamén, como é o globo para todos e todas nós. Darase traslado á Fundación Globo de San Roque, vai haber unha xuntanza agora xusto despois do entroido, e continuaremos traballando para que este ano sexa un ano especial. O Gallá, como decía a voceira nacionalista, estou segura que a Xunta vai a ter en conta esta solicitude, o Gallá este ano poida ser xa declarado ben de interese cultural inmaterial. Non sei se alguén quere engadir algo. Ben, pois, señor secretario, esta proposta queda aprobada por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é o punto cuarto, comparecencia da alcaldesa. Ben, pois, nesta comparecencia vou aproveitala, se lles parece, para falar de 3 temas, 2 moi brevemente. O primeiro, como xa se falou aquí na último pleno extraordinario, ben dado por esa denuncia pública do Partido Popular de Betanzos, do que xa pediu disculpas a voceira aquí nesta sala, nese pleno extraordinario,
Creo que o tema quedou aclarado, creo que todos e todas somos conscientes e sabedores de que foi unha, como dixo ela literalmente, metedura de pata, e que as ventanas son de madeira, e o que teño diante de min é o certificado de toda a madeira empregada na rehabilitación do mercado municipal, en concreto a das ventanas, perfís de madeira laminada encolada para a carpintería son de castaño, está aquí o certificado, e entregarase a todos os grupos ese certificado, e evidentemente o proxecto, a execución seguiu fielmente o proxecto, todo o que dende patrimonio se nos indicaba, como non podía ser de outro xeito. Non vou incidir máis nese tema. O segundo que quero mencionar, que tamén é un tema tratado aquí en pleno, non nese, senón no ordinario de xaneiro, é só por aclarar naquel pleno, nunha moción proposta polo concelleiro non adscrito sobre o mobiliario urbano que se instalou no casco, falou naquel momento da obra de González Villar no noso municipio. Eu non son historiadora nin arquitecta, pero naquel pleno dixéronse algunha cousa que non é así, quero aclaralo. De feito, despois vou a regalar a todos os membros da corporación un libro editado hai poucos anos polo Concello sobre González Villar. En ese libro, o que quero recalcar en canto ao mobiliario, pero moi brevemente, é que pode gustar ou non gustar, xa se falou nese pleno, pero que non é discutible que si estea inspirado no proxectado por González Villar para Betanzos, porque ese mobiliario do que se falaba, os bancos en concreto, si son de González Villar, como se recollen varios artigos publicados no Anuario Brigantino en diferentes épocas. En este libro, que vou a ler só un párrafo. Rafael González Villar proxectou e dirixiu obras de pavimentación e axardinamento en diversos puntos da cidade por encargo do Concello, entre outros a praza situada fronte ao Liceo, obra que non chega ata nós e da que se ten noticia polas actas municipais, misivas e notas de prensa. Quedan como testemunha os bancos diseño do arquitecto, robustos e cómodos, realizados en ferro de fundición e madeira de tea por industriais e artesáns do entorno, Fundición Solórzano e carpinteiros do lugar, e dirixidos directamente polo arquitecto, tal como se desprende das diversas cartas que lle remite Rafael González Villar ao alcalde. E aquí están os bancos. Entón, repito, é discutible que nos gusten máis ou menos, pero a inspiración neso non é discutible. E, como terceiro punto, creo realmente que é moi relevante para o Concello, quería comparecer, podería convocar a comisión de entes, pero xa que hoxe era o pleno, onte tivemos sesión plenaria tamén no Consorcio As Mariñas. É un tema que falamos na última comisión de entes, que foi en decembro do ano 24, e que nun dos últimos plenos se volveu a falar do tema, e por fin onte o pleno do consorcio, por unanimidade, e con todos os informes dos técnicos favorables, como era imprescindible para todos e todas os alcaldes e alcaldesas, aprobamos un punto que en realidade son tres, e que quero explicar hoxe aquí, e calquera dúbida evidentemente poderán preguntarme. Que aprobamos onte no consorcio? Por unanimidade, repito. Pois, en primeiro lugar, que o consorcio
non vai a participar directamente na licitación da nova planta de Nostián, nin, por tanto, na xestión da mesma, senón que vai a continuar como cliente preferente, como foi ata o de agora. Eso por unha banda, era un tema do que falamos aquel día largo e tendido. Tamén se acordou un acordo de transacción extrajudicial coa empresa concesionaria, que era outro tema vinculado a todo este proceso do que xa saben que levamos meses falando no consorcio. Este acordo de transacción extrajudicial recolle o seguinte. Vamos a ver, que non quero ler. Vou a traducir ao castelán simultaneamente. Mediante o presente acordo transaccional extrajudicial, as partes acordan poñer fin á controversia que actualmente manteñen como consecuencia do procedemento contencioso administrativo e dos recursos descritos nos antecedentes do presente acordo, en todos os seus trámites, incidencias e recursos posibles, actuais e futuros, mediante o abono por parte da UTE Albada Urbaser ao Consorcio das Mariñas das cantidades e conceptos seguintes. En primeiro lugar, e co que respecta á liquidación do período de novembro de 2011 a maio de 2021, o que recolle a sentencia xudicial, que son 3.900.000 euros, e que serán abonados inmediatamente con posterioridade á firma do presente acordo de transacción extrajudicial, que, como digo, se acordou onte. Polo que respecta á liquidación do período de maio de 2021 á data de efectos do acordo de transacción 31 de decembro de 2024, é dicir, de maio de 2021 a 31 de decembro de 2024, a cantidade que os técnicos do consorcio, despois de restar os impostos de vertido e un coste de enerxía eléctrica, é de 5.370.000 euros, que serán abonados o 50% a 1 de xullo de 2025 deste ano e o 50% restante a 1 de xullo de 2026 do ano que ven. En consecuencia, a cantidade total que a UTE Albada Urbaser abonará ao consorcio polos dous períodos identificados ascende a 9.270.000 euros. 3.900.000 do primeiro período, 5.370.000 do segundo, que se realizarán os pagos da forma e nos plazos que acabo de ler. Os 3.900.000 de forma inmediata e os outros 5.370.000, o 50% en xullo deste ano e o 50% restante en xullo do ano que ven. E o terceiro acordo incluído corresponde ao acordo de innovación modificativa do contrato de concesión de obra pública de tratamento e eliminación de residuos sólidos urbanos, que ven sendo, que tamén falamos naquela xuntanza, que vou a ler tamén traducindo, no período comprendido entre o 1 de xaneiro de 2025, é dicir, deste ano, con efectos dende o 1 de xaneiro, ata 31 de decembro de 2027, ou ata que se formalice o novo contrato de concesión, o que antes suceda, o precio a satisfacer polo Consorcio As Mariñas a UTE Albada Urbaser será €1 inferior ao importe por tonelada establecido por a Sociedade Galega do Medio Ambiente, SOGAMA, por tonelada, en ningún caso inferior a €107 por tonelada, nin superior a 137 máis IVA. Por tanto, para que nos entendamos, nestes 3 anos, 25, 26 e 27, o consorcio abonará €1 menos que a tarifa que estableza SOGAMA, e este canon,
que o pon aquí máis adiante, incluirá tamén os gastos de vertido, que, como saben, no consorcio estábamos pagando polo tratamento, por así decir, 3 facturas, vou a decir así para que nos entendamos: o tratamento á planta, o transporte ao vertedoiro e o propio uso do vertedoiro. Por tanto, estes 3 gastos se inclúen neste único a UTE Albada Urbaser. A partir de aí, do ano 27, de decembro do 27, ou a partir da formalización do novo contrato, as partes acordan que a partir desa data o precio a satisfacer fixarase de común acordo entre as partes, tomando sempre en consideración e auditando os costes reais da prestación do servizo. Aquí, como saben, a ventaxa que temos os concellos que conformamos o Consorcio das Mariñas é que somos os únicos de Galicia que estamos repercutindo o que marca a lei, que é o coste do servizo aos nosos veciños e veciñas. O resto de concellos non o estaba facendo e terá que facelo a partir de xa. Algúns xa saiu en prensa que están dando os pasos necesarios porque a lei o marca así. Nós eso xa o temos feito e, en consecuencia, e despois deste acordo, tamén quero decir que ese precio non terá que verse incrementado. E tamén quero engadir que tamén se falou onte no pleno, que é algo que nos preocupa a todos e todas e que tamén se falou 1000 veces neste salón de plenos. Cerrado este capítulo, agora o que procede tamén con certa urxencia é o de sacar a licitación os plegos da recollida, porque aquí estamos a falar do tratamento. Agora o consorcio ten que traballar na recollida, que, como saben, remata o contrato da concesionaria en outubro deste ano, do ano 25. Entón, estáse a traballar, están avanzados, pero non ultimados, daráse conta a toda a corporación. Cada concello ten as súas peculiaridades, singularidades, Betanzos ten as súas. Evidentemente, todos temos en común que a recollida non funciona como quixéramos en ningún dos 8 concellos, que hai moitas cousas que mudar daquel contrato de hai 20 anos ou 25, non sei exactamente, actualizar, ademais ter en conta singularidades, pois algúns concellos teñen praias, nós temos casco histórico, todos temos zona rural que non está atendida como quixéramos, moitos zona urbana que tampouco está atendida como quixéramos. Entón, quero trasladar que dende xa nos centramos neses pliegos que, como digo, están iniciados pero non rematados e que, por suposto, serán falados pola miña parte con toda a corporación antes de que se saquen a licitación e explicareinos cando os teña. Isto é, creo que é relevante, levamos moitos meses, máis dun ano, diría eu, con moitas xuntanzas no consorcio e con todas as partes implicadas. Sabíades que queríase chegar a un acordo que incluíse todo o paquete, tanto coa Concello da Coruña como coa empresa concesionaria, e pensando nos veciños e veciñas do consorcio, e, por suposto, queríamos chegar a un acordo unánime e cos informes dos técnicos favorables, e así foi. Foi onte pola mañá, como digo, despois de moitos meses, e bueno, como xa era o pleno, pois máis rápido creo que imposible. Podía ter convocado onte unha comisión, pero a verdade pensei que sería mellor así. De todos os xeitos,
non hai ningún problema en convocar a comisión e dar máis detalles se así o consideran, se necesitan máis información. Bueno, agora vou a dar un turno de intervencións por se alguén quere decir algo, que supoño que sí, empezando polos concelleiros non adscritos. Ben, gracias, señora alcaldesa. Bueno, repasando un pouco os tres temas que se tocaron, agradecéndolle primeiro a transparencia, ainda que, bueno, tamén é o deber do goberno municipal informar, non? Pero, bueno, sempre está ben, pois, agradecer o que se fai ben. No tema das fiestas do mercado municipal non temos nada que dicir, aporta o seu certificado da madeira entregado, moi ben, nada sin máis. Ben, no tema do mobiliario, no que evidentemente me sinto un pouco máis identificado porque se referiu directamente á moción que se presentou no último pleno. Ben, nin vostede, nin eu, nin ningún dos que estamos aquí penso que somos nin historiadores nin arquitectos, pero bueno, sí que temos a posibilidade de contactar e de informarnos cos que sí que son e cos que sí que saben. Ben, eu vin documentos no arquivo municipal de Betanzos que contradín o que vostede acaba de dicir hoxe aquí, e non o digo por facer debate, digo porque é verdade, pero bueno, eso será cousa de que teñan que valorar si queren os historiadores entre eles, non? Nos podemos ver eses documentos, podennos axudar a interpretalos, pero bueno, ao final nos temos aquí un papel político. Evidentemente, a inspiración non é discutible, porque a inspiración é algo abstracto. Non, entón, pois a inspiración depende daquelo que se sinta inspirado. Entonces, por a nosa parte, vostedes teñen a iniciativa de goberno, estará máis bonito ou menos para un ou para outro, teremos cada un a nosa inspiración, pero, bueno, a realidade é que temos un casco histórico que vai a ter, pois, este novo mobiliario e ese proxecto moito máis grande que seguramente a finales deste ano espero que poidamos gozar dele. O que temos que facer nós é, gústenos máis ou gústenos menos, potenciar Betanzos e potenciar sobre todo o casco histórico. Bueno, pois no tema das basuras e do consorcio, pois bueno, despois de tempo de incertidumbre chegou por fin o acordo. Nos xa de primeiras valorámoslo positivamente, ese acordo coa UTE, sobre todo, bueno, todas esas cifras que deu de que se llevan a abonar ao consorcio, en total penso que neste ano é pouco, 9.270.000 euros, ben, está ben, aparte do que estaba determinado tanto en sentencias judiciais como polo que valoraban os técnicos, valorámoslo positivamente. Valoramos tamén positivamente pois ese acordo dun precio menor, de que sexa solamente €1 do que vai a ofrecer Sogama por tonelada, e esperemos que non se teña que prolongar hasta ese 31 de decembro de 2027 e que se chegue xa a ese novo contrato e sobre todo que na negociación dese novo contrato se teñan en conta esas singularidades das que vostede falou de cada un dos concellos. Celebramos sobre todo tamén que non se vai a ver incrementado o prezo polo menos neste curto prazo ata ese novo contrato, porque xa a verdade é que os veciños de Betanzos e do consorcio pois teñen que asumir un precio bastante elevado, pero en principio nada máis, gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Bueno, nós sí que non vamos a entrar nin co das fiestras, nin do mobiliario, xa indicamos que, pois eso, que nos parece unha actuación debida no casco, que deberían de empezarse por outras cousas, que o noso casco histórico necesita outro tipo de actuacións máis urgentes. E sobre o do consorcio, pois agradecemos a explicación pública, porque considero que os veciños merecen saber como van as negociacións por algo máis que as notas de prensa que salen publicadas na prensa, e pois agradecemos sobre todo eso, a explicación dos cartos que a Albada vai devolver ao consorcio das Mariñas, que repercutirán, como non, en todos os clientes que somos de Nostián, e pois esperamos que a novación do novo contrato da recollida, pois eso, se teña en conta pois a recollida, por exemplo, no casco, que no noso casco histórico é bastante deficiente, e, como decía, no rural, pois que en algúns casos tampouco non é suficiente. Nada máis, grazas.
Moitas grazas, voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, pois, evidentemente agradecemos a transparencia que non só se informe pois á Corporación Municipal, que como ben dixo, pois tivemos unha reunión ao respecto do tema do consorcio da basura en decembro do ano pasado e, se non recordo mal, en febreiro do ano anterior tivéramos outra na que xa se estaba falando dos pregos e das sentenzas xudiciais, etc. etc. E é certo que, que nós, evidentemente, nesas reunións, pois, tivemos ou temos máis información da que poden ter os veciños e veciñas, que hoxe amaneceron ou amanecimos todos con esas novas na prensa na que se explicaba todo isto. Eu creo que é importante que os veciños saiban de onde ven isto, porque eu descoñezo se o saben. É certo que é un asunto farragoso e complexo e complicado, pero creo que sí é importante que saiban, porque hoxe, como decía, amanecimos con esa nova de que, que nun principio o consorcio reclamaba 11 millóns de euros e que agora se chegou a ese acordo extrajudicial de algo máis de 9,2 millóns de euros. E consideramos que é importante que a transparencia exista neste salón de plenos, pero que tamén exista para que os veciños e as veciñas estén informados. Respecto deso, non me vou a estender moito máis porque é certo que temos dúas preguntas no apartado de rogos e preguntas e, polo tanto, remítome a eso. E respecto das ventanas, non vou a volver a dicir o mesmo que xa dixen, é dicir, a nós non nos doen prendas recoñecer os erros, como así o fixen, e ademais en primeira persoa, e volvo a reiterar as nosas disculpas e a comprometernos evidentemente a que isto ocurra as mínimas veces posibles e se poden ser ningunha, moitísimo mellor. E con respecto aos bancos, non imos a entrar novamente en si quen ten razón, igual pode aportar vostede esa información que consultou no arquivo municipal para que todos teñamos coñecemento e tamén os veciños e as veciñas o poidan saber. E respecto deso, acábame de chegar un mensaxe agora que sí que me gustaría trasladar, que do colectivo de taxistas, debido á instalación dos últimos bancos que se fixo, creo que no día de hoxe. Podes aprovechar para preguntar que pretenden hacer con los taxis ocupándonos el ya escaso espacio de la parada con esos bancos. Eu dou traslado do que me di. Máis nada, moitas gracias. Só para rematar polo que respecta ao consorcio, o de €1 menos que Sogama é importante porque a día de hoxe o consorcio estaba a pagar bastante máis levando o noso lixo a Nostián, entre todas esas tres facturas que, como digo, teñamos que pagar, que se o levásemos a Sogama. Entón era unha decisión que había que tomar pensando tamén na situación económica do consorcio. O garantizar que vai a ser €1 menos que Sogama, ademais de, aínda que só sexa €1, ser mellor económicamente para o consorcio, porque falamos de moitas toneladas, tamén, ademais deso, hai que ter en conta que o espírito do consorcio sempre foi algo que tamén se falou neste salón de plenos, que era a preferencia, por así decir, do sistema de Nostián que o de Sogama, por parte dos 8 concellos. É verdade que dende o consorcio entendemos que aínda así na planta de Nostián hai cousas que mellorar para cumprir con toda a normativa europea que evolucionou moito nestes últimos anos e que ten unhas exixencias importantes
en sostenibilidade medioambientais, como ten que ser, e que haberá que invertir nesa planta, pero entendo, ou así entendemos no consorcio, e así lle exiximos ao Concello da Coruña, que é algo que se ten que ter en conta neses pregos, nesa nova licitación, que entendo que vai a sair publicada este ano, pero que se garantiza dos 3 anos, porque somos conscientes de que un contrato pois millonario, enorme, que ten que atender a unha población importante, Coruña e toda a súa área metropolitana, e pois non son contratos que se resolvan normalmente nun prazo moi breve. Veremos a ver o que pasa, pero o consorcio quixo, por así decir, asegurar mínimo eses 3 anos ou ata que se resolva ese novo contrato, que veremos, como digo, é algo no que non podemos intervir. E como dixen, non vai a participar directamente o consorcio, porque si é verdade que en algún momento se falou da posibilidade. Pero o propietario da planta é o Concello da Coruña, e dende o consorcio entendemos unánimemente, repito, que é mellor para o consorcio continuar sendo clientes preferentes que participar directamente na licitación e na xestión dunha planta que non é propiedade dos veciños e veciñas aos que representamos. Bueno, respecto aos taxis, non teño problema en contestar. A intención é humanizar tamén unha parte da Praza de Galicia, sen perxudicar aos taxistas, pero evitando outros usos indebidos desa zona, e ademais humanizala con mobiliario, con vexetación, porque tamén o merece, tamén pertence, forma parte dun conxunto no que se quixo intervir, igual que na Praza do Campo, que tamén é casco histórico, evidentemente, pero que trataremos de que non se vexan perxudicados con ese mobiliario. Ben, pois, señor secretario, non hai votación neste caso, pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto quinto, moción do concelleiro non adscrito relativa á limpeza e mantemento do patrimonio histórico de Betanzos. Concelleiro non adscrito, ten a palabra. Gracias, señora alcaldesa. Ben, procedo a dar lectura á exposición de motivos. O cuidado dos monumentos e o patrimonio histórico de Betanzos é unha responsabilidade colectiva que contribúe a reforzar a identidade da nosa cidade e o benestar de todos os nosos veciños. Durante os últimos meses son moitas as persoas que se achegan a nós para trasladarnos a súa preocupación polo estado de varios monumentos e lugares emblemáticos do centro urbano do noso concello. Estes puntos, que forman parte da nosa historia e da nosa cultura, requiren urxentemente poñer o foco sobre eles para evitar que se incremente o seu deterioro e preservar o seu valor patrimonial. Entre os máis mencionados e que requiren maior atención están a estatua dos irmáns García Naveira, que presenta signos de suciedade e desgaste debido á falta de limpeza e mantemento adecuado, a fachada da antiga Banca Núñez, que está a sufrir pola acumulación de suciedade e vexetación, o que afecta negativamente tanto á súa estética como ao patrimonio arquitectónico do noso centro histórico, e a fonte de Diana Cazadora, que ademais de estar en mal estado de conservación, presenta fugas de auga que agravan o seu deterioro e desperdician un recurso natural. A imaxe da nosa cidade, así como o respecto polo patrimonio cultural e histórico, son fundamentais para o benestar dos nosos veciños e para a promoción turística de Betanzos, polo que é imperativo que se proceda, se cabe, á restauración, limpeza e mantemento adecuado destes monumentos para preservar a súa beleza e a súa funcionalidade. Tendo en conta o anteriormente exposto, propoñemos ao Pleno da Corporación a adopción dos seguintes acordos. Instar o Goberno Municipal a realizar un diagnóstico completo do estado da estatua dos irmáns García Naveira, a fachada da antiga Banca Núñez e a fonte de Diana Cazadora, para determinar as accións necesarias de limpeza e mantemento.
En segundo lugar, instar ao Goberno Municipal a establecer un plan de mantemento periódico para garantir que estes monumentos, así como outros de interese histórico da cidade, reciban o cuidado adecuado ao longo do tempo. Nesta primeira intervención nada máis, moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista, ten a palabra. Grazas. Parecenos correcto que teñamos que manter o noso patrimonio limpio en correctas condicións, mais consideramos que esta moción quedase curta, que o patrimonio non son só estas tres mencións nas que se fan nesta moción. A parte deso, outra puntualización, a Casa Núñez, a banca, de que non sepamos, iso é un ben privativo. Non sei hasta que punto o Concello se pode meter a limpar un ben que non é do Concello, porque de momento, de que non sepamos, volvemos a insistir, non se aceptou todavía a herdanza da Casa Núñez. De todas formas, insisto, parecenos correcto que haxa que ter os nosos monumentos e o noso patrimonio limpo en perfectas condicións, co cal o noso voto será favorable. Grazas. Moitas grazas. Voceira popular, ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa, e boa noite a todos e a todas. Bueno, pois como non pode ser de outra maneira, estamos totalmente a favor desta moción, tanto coa exposición de motivos como cos acordos. Creemos que tanto este mantemento como o diagnóstico do estado do noso patrimonio non só se debe reducir a estes tres elementos, senón a todo o patrimonio, como por exemplo o matadoiro lavadero. E tamén creemos que é fundamental ter o noso patrimonio e o noso casco en xeral nunhas condicións óptimas, así que o noso voto vai ser favorable. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, como é evidente, a nosa cidade non só é un lugar cheo de vida, de historia e de tradición, senón que tamén é un referente en Galicia pola súa enorme riqueza patrimonial e cultural. Nos últimos anos, desde este equipo de goberno, demostramos con feitos o noso compromiso inquebrantable coa protección e posta en valor dos nosos bens históricos, pois entendemos que preservar o pasado é, sen dúbida, garantir un porvir mellor para todos os betanceiros e betanceiras. Como dicía, Betanzos é unha das cidades máis ricas en patrimonio de Galicia. Rúas empedradas, prazas históricas, edificios emblemáticas e monumentos centenarios conforman un legado que non só debemos de protexer, senón que tamén debemos de revitalizar e proxectar cara ao futuro. Con todo, a conservación do patrimonio non é só unha cuestión de vontade política, senón tamén de compromiso institucional e de dotación de recursos adecuados. É por iso que desde este equipo de goberno, en especial na última década, tomamos a iniciativa e traballamos en descanso para salvar, restaurar e dignificar o noso legado histórico. A restauración dos escudos do edificio desta Casa do Concello, na que nos atopamos hoxe, é só un exemplo do noso firme compromiso coa conservación dos elementos máis representativos da nosa cidade. Pero non nos detivemos aí. A rehabilitación integral do Palco da Música proxectada por González Villar, un espazo clave para a cultura e o lecer de Betanzos, ou o Convento de Donos son outra proba da nosa determinación por recuperar enclaves históricos que forman parte da vida diaria dos nosos veciños e veciñas. Tamén queremos destacar o importante labor que se está levando a cabo na restauración do Parque do Pasatempo, un ben de enorme valor histórico e sentimental para Betanzos. Este emblemático espazo, legado dos irmáns García Naveiro, sufriu unha deterioración progresiva durante décadas e hoxe, grazas a un esforzo conxunto institucional de todas as administracións, atópase en proceso de recuperación. Queremos reafirmar o noso compromiso con este proxecto, asegurando que o Pasatempo volva a ser un referente cultural e turístico de primeiro nivel, como sempre debeu de ser. Así mesmo, actuamos no lavadoiro municipal, outro símbolo da historia cotiá de Betanzos, e acabamos de acometer a rehabilitación integral do mercado municipal, unha infraestructura fundamental para a actividade comercial e social da nosa cidade. Tamén, a nosa axenda de traballo, e como xa mencionei no pasado pleno, está a rehabilitación do edificio da Policía Municipal, outra peza fundamental do noso patrimonio arquitectónico. Non nos conformamos con mirar ao pasado, queremos que estes espazos volvan a ser útiles e significativos para a cidadanía, que continúen sendo puntos de encontro, de identidade e, como non, de dinamización económica. E en todo isto entra o traballo do día a día, porque non podemos falar da conservación do noso patrimonio sen coñecer o traballo incansable dos operarias e operarios municipais.
Son elas e eles quen, co seu esforzo diario, garanten a limpeza e o mantemento dos nosos espazos públicos, desde o mobiliario urbano ata a conservación de patrimonio, rúas, parques e xardíns. O seu labor silencioso é esencial para que Betanzos luza sempre nas mellores condicións e para que cada intervención que realizamos teña continuidade no tempo, tanto na zona rural como na zona urbana. En canto aos acordos que vostedes propoñen, os entendemos. Entendemos o contraste que se está producindo no centro histórico, así como na zona urbana, coa labor de humanización que se está realizando, coa colocación de novos elementos como bancos, zonas verdes ou novos elementos na Praza Irmás García Naveira que humanizan esta zona e que realmente chocan co estado actual que se desprende tanto da fonte de Diana Cazadora como da estatua dos Irmáns García Naveira. Neste sentido, a fonte de Diana Cazadora vai a ser restaurada gracias ao esforzo deste Concello e da Asociación do Camiño Inglés, da que Betanzos forma parte, e da que nos beneficiaremos gracias ao compromiso institucional tanto deste ente como da Deputación da Coruña, quen serán as encargadas de poñela a punto. En canto á estatua dos Irmáns García Naveira, podo dicirlles que se encargaron orzamentos e unha vez recibidos, esta será sometida a un proceso de limpeza conforme aos protocolos adecuados e, como non, sempre baixo a supervisión de expertos restauradores. En canto á fachada da antiga banca, queremos aclarar que a día de hoxe, e como xa mencionou a portavoz nacionalista, este inmoble non pertence ao Concello, o cal dificulta enormemente calquera actuación sobre o mesmo. Pero iso non significa que o Concello non este a buscar solucións. Seguimos traballando coa Fundación CIEC para que Betanzos poida recuperar este edificio de interese, porque a nosa cidade non só merece velo restaurado en todo o seu esplendor, senón que merece realzar e, como non, dinamizar o magnífico traballo diario que ali se realiza e, como non, o legado do noso querido fillo predilecto don Jesús Núñez. Por tanto, reiteramos o noso apoio aos acordos que hoxe se presentan e seguiremos traballando para que o patrimonio de Betanzos siga sendo unha prioridade. Agradecemos o esforzo de todas as institucións e asociacións, en especial ao Goberno Central, pola súa aposta decidida polos fondos europeos, que nos permite levar a cabo moitas destas intervencións. A Deputación da Coruña, que a través dos plans de obras e servizos colaboran connosco para a financiación de proxectos deste calado, e tamén, aínda que en menor medida, a Xunta de Galicia, cuxa presencia tamén é esencial. Por tanto, estamos de acordo en que o noso patrimonio é a nosa historia, o noso presente e o noso futuro, e que, por tanto, a súa conservación debe ser unha prioridade para todos e todas as betanceiras e betanceiras. Nada máis nesta primeira intervención e moitas grazas. Moitas grazas. Concelleiro non ha escrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, celebramos a intervención do voceiro do grupo de goberno, porque, bueno, deixa dúas noticias positivas que son, pois, esa restauración da fonte de Diana Cazadora e tamén que nos anuncie, pois, que se vai a levar a cabo e xa está, digamos, definido un orzamento para un proceso de limpeza na estatua dos Irmáns García Naveira. Evidentemente, esta moción di a voceira do BNG que se queda curta. Bueno, nos poñemos o foco nestes tres puntos porque entendemos que son os que máis di vostede que se ten que ampliar a todo o patrimonio. Nós estamos de acordo, evidentemente. Tamén falaba a voceira do Partido Popular do edificio do Matadoiro. Sí, vostedes poden presentar tres mocións cada pleno, nós podemos presentar unha, pois tráiano a pleno e nós votaremos favorablemente a esa moción. Non imos a debatir só mocións tipo que veñen de Madrid e de Santiago, tamén podemos debatir mocións de Betanzos, non pasa nada. Claro, a Banca Núñez xa, evidentemente, coñecemos a situación, é unha situación coñecida, penso que por todos, mas o Concello forma parte do patronato da Fundación. Entendemos que se poden dar pasos para traballar en darlle un lavado de cara a esa fachada. Vai a chegar o verán, van a chegar os turistas, todos vemos que merece a pena botarlle unha man a esa fachada dun dos bens máis recoñecidos da nosa cidade e do noso casco histórico. Sumándonos ao recoñecemento que facía o señor voceiro do grupo de goberno do traballo dos operarios municipais, agradecemos a postura de todos os grupos. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira nacionalista.
Grazas. Recórdolles que non teñen 3 mocións porque non son grupo popular, ou sea, non son grupo municipal, son tránsfugas do grupo municipal ao que pertencían. O sea, non se escude, non teñen porque non lles corresponde. O sea, é gracias que teñan unha. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Voceira popular, Remito a miña primeira intervención. Moitas gracias. voceiro do grupo de goberno. Nada, simplemente pois indicar que evidentemente como son traballos que se realizan de maneira diaria e reiterando tamén o noso compromiso, como xa mencionei na exposición, co patrimonio betanceiro, pois evidentemente o noso voto será favorable tamén, nada máis. Ben, vou aclarar algo porque precisamente a semana pasada, non sei se o venres ou o xoves, houbo reunión do patronato da Fundación CIEC e falouse deste tema da fachada. O edificio, como saben, Jesús Núñez, na súa herencia, deixalle unha parte do edificio ao Concello que todavía non aceptou a herencia porque toda a corporación é coñecedora da situación dos condicionantes para iso. Seguimos traballando da man da Fundación para que, como todos os betanceiros e betanceiras entendo queremos, poñer en valor a Fundación, que funcione e chegar a un acordo e, evidentemente, cumprir cos desexos que todos e todas coñecemos de Jesús Núñez. Mentras tanto, séguese a traballar, evidentemente, e falamos deste tema da fachada e a Fundación vai a levar a cabo tarefas para un lavado de cara desa fachada que é evidente e salta á vista que necesita. Pero é a Fundación quen vai a asumir o custe deses traballos, como ten que ser a día de hoxe. Pero bueno, que xusto foi a semana pasada. Xa está desenvolvendo traballos noutras zonas do edificio, porque é un edificio que ten unha serie de problemas de humidades e máis, e tamén vai a ampliar estas actuacións á fachada. Entendo que nas próximas semanas, porque estánse xa levando a cabo traballos. Ben, pois entendo que polo debatido esta moción se aproba por unanimidade de todos os grupos. Así que, señor secretario, pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte é a moción do BNG sobre a denominación dos parques do casco histórico. Voceira nacionalista, ten a palabra. Grazas. Estanse desenvolvendo no casco histórico os traballos para abrir 2 espazos libres como zonas verdes, comenzando a paliar unha carencia histórica da zona monumental betanceira no que a espacios de lecer, vida comunitaria e calidade de vida se refire. As zonas verdes en construción son unha pequena parcela na traseira do Pazo de Taboada e un predio que parece que foi parte da horta do desaparecido mosteiro medieval de San Francisco. A primeira delas é unha mínima parte do que no BNG defendemos dende hai décadas para dotar de novos espacios públicos en torno monumental, e a segunda no interior da couza que describen entre a Rúa da Ribeira, Cabildos e San Francisco. As dúas actuacións son parte dunha alternativa integral formulada dende hai décadas polo BNG para recuperar espacios públicos, xerar urbanizacións de calidade e devolver a vida á zona monumental. Con independencia das solucións constructivas adoptadas nestes 2 espacios de execución que no BNG non compartimos e que nalgún caso, como a rampa de acceso á Rúa dos Cabildos, está provocando críticas entre gran parte da nosa veciñanza, entendemos que cumpría dotar de zonas libres verdes o casco histórico. Entendemos que, ademais de contribuir á vida comunitaria e a recuperar espazos actualmente degradados, teñen que servir dun proxecto integral de posta en valor do noso maior activo económico, o noso patrimonio. Neste sentido, entendemos que deberían servir para poñer en valor, ademais do entorno, esa outra parte do patrimonio intanxíbel máis
que máis nos singulariza e achega o valor engadido. O proxecto denomina Patio Travesa a zona verde que se construe na horta do antigo Pazo de Taboada e Horto de San Francisco ao da traseira do actual Conservatorio Municipal Carlos López García Picos. Dous nomes que nada din, e mesmo un deles bastante común que pode verse en múltiples vilas e cidades con conventos franciscanos. Sendo un entorno tan urbanizado dende hai centurias, non hai rastro doutra microtoponimia que puider ser interesante poñer en valor, mais a historia de Betanzos ten unha chea de persoeiros que ben poden dar nome a estes espacios, singularizándose e contribuindo a poñer en valor a nosa historia e patrimonio. Hai moitos episodios e persoeiros da historia medieval da cidade que determinaron a historia ou o devir do país co que o nomeamento destes espacios novos podemos comezar a poñer en valor. Así, o Pleno acordou en setembro do 2023 recoñecer a figura de Fernán Martins, o autor da Crónica Troiana, cunha serie de acordos que distan de se executar, ademais de solicitar a devolución do libro A prosa historiográfica medieval máis extensa da nosa lingua, acordouse instalar un memorial que recordase a obra do autor nas inmediacións do convento de San Francisco, no que presumiblemente residiu tempadas e mesmo puido compoñer parte da obra. Por outra banda, consideramos que Betanzos debera recoñecer o papel da persoa a que en boa medida debe o seu título de cidade, a Feira Franca e a devolución do voto nas Cortes para o Reino de Galiza. O betanceiro Xoán Branco foi o único capitán irmandiño de extracción popular e os testemuños do preito Tavera Fonseca recoñecen a calidade humana deste escribán betanceiro. Dar o seu nombre a este espazo pagaría a débeda pendente da cidade con el, poñería en valor un episodio da historia medieval como foi a Revolución Irmandiña e dá un nome cun forte pouso histórico ao espazo. En ambos os dous espazos, a existencia de paredes prácticamente cegas, as traseiras das edificacións, permiten mesmo a instalación de murais de calidade representando ambos persoeiros para ofrecer un atractivo turístico e un atractivo artístico para a nosa cidade, contribuindo a realzar estéticamente estes novos espazos. É por todo o exposto con anterioridade por o que o grupo do BNG somete a aprobación os seguintes acordos. 1. Convocar a maior brevidade a Comisión de Honras e Distincións para propoñer dedicar o novo parque da Horta de San Francisco a Fernán Martins, instalando ademais os peches e rótulos previstos no proxecto, un mural e unha placa que recorden a achega deste persoeiro á historia da cidade do noso país. 2. Dedicar o novo parque da Horta do Pazo de Taboada a Xoán Branco, instalando, ademais dos peches e os rótulos previstos no proxecto, un mural e placa que recorden a achega deste persoeiro á historia da cidade do noso país. E 2. Facultar a alcaldía e a concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Concelleiro non Aldesa, adscrito. estamos de acuerdo que se convoque esta comisión de honores para poner nombre a estos parques. Ya conocemos la propuesta del bloque nacionalista, pero esperamos conocer la del resto de los grupos para poder debatirla en dicha comisión. Nuestro voto será favorable. Moitas grazas. Voceiro popular. Ben, en primeiro lugar, pois, quixéramos sinalar que esta iniciativa debería terse plantexada na Comisión de Honras e Distincións, como o Bloque solicitou noutras propostas similares en plenos anteriores, que precisamente pois nesta comisión debe debaterse e valorarse este tipo de propostas. Respecto da proposta, pois consideramos que os persoas propostos pois son figuras escasamente coñecidas pola cidadanía de Betanzos, aínda que entendemos que poidan ter certa relevancia histórica, creemos que non representan de maneira significativa o sentir nin o vivir actual da nosa cidade. Os espazos públicos, como estes parques, deberían levar nomes que conecten coa identidade presente de Betanzos, que sexan recoñecibles e representativos para os veciños, ou que homenaxeen a figuras cuxa contribución á nosa comunidade sexa máis evidente e próxima no tempo. Por todo isto, dentro do Partido Popular entendemos que existen
Outras opcións máis axeitadas e representativas para denominar estes espazos, e que este tipo de decisión non poden tomarse a lixeira, sino que deberían debaterse na correspondente comisión. Consecuencia, o noso voto vai ser en contra. Mais nada. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, vou a facer unha serie de aclaracións, non? A exposición de motivos que se recollen na moción que nos presentan. A primeira é que falan na moción, non, de dúas actuacións que se están levando ao casco histórico, nomeadamente estes dous parques, e falan na propia moción e citan que son parte dunha alternativa integral formulada polo Bloque Nacionalista Galego. Eu quero comentar que a realidade destas dúas actuacións son unha aposta deste goberno que elaborou un proxecto tutelado polo arquitecto municipal para conseguir fondos europeos mediante unha convocatoria de fondos Next Generations que se presentou a principios do ano 2023. Falan tamén na mesma moción que non comparten as solucións constructivas adoptadas nestes dous parques e fan fincapé na rampla de acceso a Cabildos. Esta rampla foi a única alternativa viable de acceso acorde coas instruccións e acorde cos requerimentos de patrimonio cultural. Nun principio estudábase unha alternativa de acceso pola Rúa San Francisco a través dunha propiedade privada e para elo se negociou ca propiedade entendendo que saíamos beneficiados os dous. Por un lado, a veciñanza do noso concello e, por outro lado, os propietarios dese solar, posto que se poñería en valor mantendo unha serie de prazas de aparcamento para o negocio de hostalería que ali se encontraba. Poderíamos colocar ali uns cargadores eléctricos tamén para vehículos e garantir un acceso directo ao mesmo parque. Ese acordo non se materializou, en ningún momento se chegou a falar tampouco de cuestións económicas, posto que a propiedade non entendeu a posibilidade de chegar a un acordo e formulouse outra alternativa que era o acceso na actual ubicación da rampla mediante un elevador e unhas escadas. Ben, facendo as catas requiridas por patrimonio, nesa zona de acceso descubríronse varios restos do vello muro do peche do convento, da parte da fachada traseira, e restos da lareira e restos da cociña do antigo mosteiro. Polo tanto, mandaron conservar esos achádegos e a alternativa foi recuperar a cota anterior de acceso ao mosteiro mediante esa rampla. Polo tanto, ou se accedía por aí ou non se facía o parque, ou se accedía desa forma ou non se facía o parque. Entón, postos a elexir, creemos que a solución adoptada, que sí, ten un impacto, pero unha vez que estea o parque finalizado, pois a veciñanza eu creo que o valorará de forma positiva. Xa entrando máis no fondo non dos acordos que propoñen na moción sobre o nome e esas construcións ou instalacións de rótulos previstos, como ben dicen na moción, o proxecto inicial denominaba estes dous espazos como a Horta de San Francisco e o Patio da Travesa. En base á ubicación destes dous parques e do devandito proxecto, a Dirección Facultativa encargou a sinalética para colocar na rampla e no peche dos parques, se acaba de instalar un deles, os rótulos, que o primeiro figuraría como Xardín de Travesa e o segundo como Parque de Cabildos. Tamén falan de colocar murais e paredes en traseiras das edificacións e temos que ter en conta pois o seguinte, non? No Parque de Travesa hai un muro lateral que é unha parede medianeira na que sí podemos actuar e na que se instalou en base a ese proxecto un xardín colgante. O resto do perímetro dese parque pois é a fachada dun edificio, as partes traseiras dunha propiedade privada e un solar que ten unha orden de execución que unha vez que se cumpra pois deixará de estar tal como está. Polo tanto, levar a cabo estas instalacións que vostedes din nese parque non é posible. No Parque de Cabildos, pois falan das traseiras de edificacións e unha vez que se converteu ese solar nun espazo público, esas traseiras deixan de ser traseiras e pasan a ser fachadas con vistas a espazo público.
Polo tanto, pasan a ser fachadas a todas luces. E é máis, nese perímetro, dende esas fachadas, ata 5 metros de retranqueo, Patrimonio non autoriza a facer ningunha intervención de ningún tipo. É máis, non autoriza nin a colocar un banco nin unha papeleira, sexan ou non inspiradas en González de Villar. Por aí pasa a traza da muralla e, polo tanto, temos que conservar tal cual está o terreo. O que si existe é un muro de peche contra as traseiras das vivendas que dan á rúa San Francisco, que separan esas vivendas do parque dunha avenela que existe dun metro e medio de ancho. Aí se está en conversas con Patrimonio para demoler ese muro e dignificar a zona e darlle máis vistas a esas fachadas, ou, no seu caso, se ten algún tipo de interese ou protección, pois tratar de rebaixalo, de ser posible. Polo tanto, estas actuacións son complicadas, non? A de actuar, primeiro, en fachadas que non son nosas e, segundo, muros que están que a intención é eliminalos, vaya. Sobre as propostas que realizan sobre a denominación dos parques, pois non estamos en contra das mesmas, pero tampouco estamos seguros de que sexan as máis acaecidas. Ademais, na actualidade temos varias propostas de denominación de rúas, de instalacións ou lugares aprobadas e que están sin outorgar. Recentemente se falou de darlle un espazo deportivo o nome ao finado José María Baleiro Iglesias. No seu momento se acordou tamén darlle o nome a unha instalación deportiva do medallista olímpico Carlos Arévalo López. Está pendente, así facendo memoria, dar un espacio público á Cruz Vermella, ou seja, que hai varios acordos que están pendentes de otorgarlles eses espacios públicos. A maiores tamén temos todos os parques infantís do Concello, non teñen nome, si é certo, e así é que se coñecen polo seu lugar de ubicación, o Parque do Malecón, o Parque do Chuncaliño, o Parque de Pintor Seijo Rubio, pero non teñen un nome propiamente dito, agás o do Pasatempo, que, bueno, non vou a retirar que é o Parque Infantil do Pasatempo. Polo tanto, é o que lles propoño para poder votar de forma favorable a moción que presentan e que entendo que a fan dende o punto de vista constructivo e poñendo en valor esos dous persoeiros, que os acordos sexan os seguintes. O primeiro, elexir un nome, o sea, que se convoque a maior brevidade a Comisión de Honras e Distincións para propoñer elexir un nome para o novo parque da Horta de San Francisco e elexir un nome para o novo parque da Horta do Pazo de Taboada. Entendemos que é unha cuestión que vai a perdurar no tempo e que nos deberíamos de poñernos de acordo entre todos os grupos que conformamos esta corporación. E a maiores, pois poñerlle deberes á concelleira de nomenclator para que faga unha recompilación desas honras que quedan pendentes de aplicar para ver se é posible aplicalas, porque si é certo que hai propostas para darlle nome a rúas, pero que non hai rúas para poñer. Entón, simplemente, si aceptan esta emenda, pois evidentemente imos a votar de forma favorable a moción que propoñen. Moitas grazas, voceira nacionalista, ten a palabra. Como ben indica o voceiro do Grupo de Goberno, traemos esta moción para intentar darlle unha entonación positiva e constructiva. Traemos solo a destes dous parques porque son os que se están construindo agora, pero se temos que traer no próximo pleno unha moción con todos os parques nomeados, non se preocupen que llenemosles nombres a todos os parques que non teñan. A ver, é unha maneira constructiva de facelo. Como ben se di, como por puntualizar, realmente o que pedimos é que se convoque a Comisión de Honras e Distincións, que é onde se debería de debatir eses nomes que se lle deberían de poñer, pois, en este caso, por esta moción a estes dous parques, pero a calquer outro parque, a calquer outra rúa ou calquer outro nombre que se queira poñer. O das traseiras dos edificios,
A ver, é simplemente dar ideas, é dicir, non deixar nun parque común como todos os parques que temos neste pueblo, darlle un enfoque diferente e ao final é para facer un pouco coñecer a nosa historia. Betanzos é unha cidade medieval, ten moita historia medieval e, home, aos persoeiros que temos agora mesmo coñeces todo o mundo. A xente non coñece quen era Fernán Martins, quen era Xoán, pois polo menos dar a coñecer esa parte da historia que ni siquiera a xente que vive no noso pobo sabe quenes eran estos persoeiros, nada máis. E volvemos a insistir, simplemente é unha moción constructiva e en este caso, en estes dous parques, porque é onde se están dando as actuacións agora mesmo, nada máis. Grazas. Moitas grazas. Bueno, iba yo a preguntar... Sí, claro, sí. Acepta Sí, non hai problema, que se claro. convoque a Comisión de Honras e que hai, para claro, debatir posibles exactamente, os nombres. Os nosos xa o saben, o que queirás chegar máis nombres, pois chegaremos a un acordo como das outras veces. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Creemos que hai que vivir presente e non remontándonos a Edad Media. Gracias a Dios, en nuestro pueblo hay personas muy importantes en todos los ámbitos de nuestra ciudad a día de hoy. Nosotros llevaremos nuestra propuesta a la comisión. Nada más y buenas noches. Moitas grazas, voceiro popular. Ben, entendendo que se han aceptado as emendas, pois, lóxicamente, votaremos a favor de que se convoque a comisión e podamos todos hacer as achegas. Mais nada, gracias. Voceiro socialista. Nada, pois agradecer que se tivera en conta estas emendas. Eu creo que van na liña de que entre todos, de ser posible, podamos chegar a un acordo, posto que, independentemente de quen goberne este Concello, pois que se echa no tema do nomenclator, que tratemos de chegar a acordos polo ben da cidade e da veciñanza. E sobre o enfoque diferente que formulan, efectivamente, é o primeiro xardín colgante que vai a existir nunha zona axardinada do noso Concello, ou do parque da Horta da Travesa, e no parque de Cabildos tratouse, nun momento íase tratar de facer un percorrido con restos do propio convento que hai depositados no Museo das Mariñas, posto que é un parque que vai quedar pechado, non? Pola noite, e non habería ningún tipo de inconveniente para explicar, non, o que era o deambulatorio da horta, etcétera, etcétera, pero estaba pensado colocar nesa zona desos 5 metros de perímetro e ali patrimonio pois non deixa levar a cabo ningunha actuación e é entendible, é a traza da antiga muralla. O mobiliario que se vai a colocar ali e os xogos infantís pois van a ter ese enfoque diferente, novedoso, e creemos e estamos seguros de que a veciñanza o vai a aproveitar o máximo posible. Nada máis que engadir. Moitas grazas. A min gustaría engadir unha cousa. Decía ben o voceiro do grupo de goberno que temos todos os parques infantís sin nome propio e os coñecemos todos e todas pola súa ubicación. Seguro que hai máis espazos. Eu animo a que se convoque esa comisión, se fale de posibles nomes para todas esas zonas públicas que aínda non o teñen. Creo que é importante recoñecer persoeiros do pasado, persoeiros presentes, e animaría que houvese nomes de mulleres, que seguro que os hai, para que leven zonas públicas do noso Concello tamén nome de muller. Ben, pois entendo que con esa modificación se aproba por unanimidade de todos os grupos esta moción. Así que, señor secretario, que se teña en conta e pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto sétimo, moción do BNG arredor do 8 de marzo sobre a posta en marcha dunha valedoría de igualdade dun CIM e COF comarcais. Voceira nacionalista, ten a palabra. Grazas. O feminismo, máis que nunca, neste inicio do 2025 é unha necesidade para responder ao rearme do machismo e ao avance das posicións máis reaccionarias e mesmo fascistas ao longo do planeta. Hai xa máis de 100 anos que o 8 de marzo comenzou a coñecerse e consolidarse como unha data internacional de reivindicación e loita pola igualdade de dereitos das mulleres e da forma de honrala e impulsar avances concretos para que os dereitos legislados sexan dereitos reais.
Na última década, a forza do feminismo fixo que se produciran cambios legislativos e un proceso de toma de conciencia colectiva que nos fixo avanzar posicións. Mais hoxe vemos con preocupación o avance de posicións e medidas abertamente retrógradas no ámbito social ou institucional, consecuencia que agravan a desigualdade e mesmo cuestionan a existencia da violencia machista que ameaza as nosas vidas. Hoxe vemos con preocupación novos mecanismos de compravenda e alineación dos nosos corpos e das nosas vidas. O fortalecemento da manosfera ou as consecuencias da concatenación das crisis das mulleres galegas seguen a ter, en termos globais, peores indicadores no ámbito socioeconómico e soportando o desmantelamento dos servicios públicos, especialmente no ámbito da dependencia e da conciliación. Así, a fenda salarial continúa a sobre representación das mulleres nos tramos de menos ingresos e a infrapresenza nos de maiores ingresos. Aínda que aumentou a poboación feminina ocupada, hai unha terciarización deste aumento e a xornada parcial continúa sendo unha característica do emprego femenino. Podemos afirmar que a última reforma laboral non fixo máis que afondar as fortes fendas xa existentes entre homes e mulleres. Ademais, aumentan a desigualdade das pensións e de todos estes factores fan que permaneza a situación de feminización na pobreza, mesmo aumentando a fenda entre homes e mulleres. O feito de que haxa innumerables dereitos e medidas recollidas no marco legislativo que non se cumpren na vida diaria debe facernos reflexionar sobre a necesidade de que se muden e actualicen as ferramentas para facelos efectivos. Por iso, a reivindicación do 8M debe de apostar por ferramentas concretas e fuxir de declaracións de intencións, dar cabida ás demandas do feminismo galego e empregar o autogoberno para avanzar en dereitos. Fronte ao conformismo e á declaración de intencións, fronte á tentación de quen aproveita a vaga reaccionara para rebaixar a exixencia das institucións, propoñemos a creación dunha valedoría de igualdade, como órgano de defensa cidadá perante situacións de discriminación directa ou indirecta por razón de xénero, con función de investigación, asesoramento, mediación e elaboración de propostas de sanción para a promoción da garantía do cumprimento do principio de igualdade. De maneira específica, faise preciso abordar esta cuestión no sector privado, toda vez que non existe unha autoridade independente análoga a que si ten por naturaleza a defensa dos dereitos da cidadanía fronte á administración. Este papel, que cumpren as valedorías ou defensorías do pobo, tamén en Galiza, circunscríbese en exclusiva ao ámbito público, non tendo encomenda algunha sobre as situacións de discriminación que se producen no sector privado. Por iso, é necesaria unha valedoría de igualdade, entendida como autoridade independente que asesore e asista á cidadanía diante de posibles situacións de discriminación directa ou indirecta por razón de xénero que se produzcan no sector privado, así como promover as vías de negociación e recomendación que propoña fin á situación de discriminación como as que continúan se rexistran aínda hoxe en moitos ámbitos. O futuro é existente e nós tamén debemos selo, reafirmando o apoio ás mobilizacións do feminismo galego e propoñendo avances para facer unha Galicia máis feministas. Alén do exposto, hai que mencionar que a nosa comarca continúa e iba agora de achegar servicios en materia de igualdade. Compre impulsar un CIM coa achega económica por parte da Xunta que garanta o mellor dos servicios e que atenda a comarca de Betanzos para o que é imprescindible unha boa conexión e unha boa forma de complementaria ao que xa existe no concello de Coirós. Por outra banda, se falamos da saúde sexoafectiva ou dos dereitos sexuais e reproductivos, a situación na comarca betanceira non millora, ao non contar con un centro de orientación familiar e obrigando as usuarias a desplazarse ata a cidade da Coruña. É por todo o exposto con anterioridade polo que o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate os seguintes acordos: a reafirmación do seu compromiso coa loita feminista e o apoio ás mobilizacións e reivindicacións do feminismo galego de base, a demanda á Xunta de Galicia o impulso dun proceso con ampla participación social e institucional
para a aprobación por lei antes do final do 2025 dunha valedoría de igualdade a Autoridade Independente de Defensa Cidadá que asesore e asista diante de posibles situacións de discriminación directa ou indirecta por razón de xénero que se produzcan no sector privado, así como promover as vías de negociación e recomendación que poñan fin a situacións de discriminación con función de investigación, asesoramiento, elaboración de propostas de sanción para a promoción da garantía do cumprimento do principio de igualdade. 3. Demandar á Xunta de Galicia a creación dun CIM e dun COF. E 4. Facultar a Alcaldía e a Concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para acordar para a aprobación destes acordos. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois un ano máis en torno ao 8 de marzo chega a este concello e a outros moitos concellos de Galicia esta moción tipo do BNG. Eu xa sei que non lles gusta que lles diga isto, pero é a realidade. Eu que son así moi apaixoado da política municipal e que vexo plenos de moitos sitios, pois xa teño visto o debate desta moción nestes últimos días, casi nunha decena de ocasións. Pero, bueno, é verdade que vostedes, o BNG de Betanzos, engaden un parágrafo, non? E que piden un centro de información á muller e un centro de orientación familiar na comarca de Betanzos, e que é verdade que xa está o CIM de Coirós, pero, bueno, nós estamos de acordo e queremos que Betanzos, como cabeceira comarcal, ten que contar con estes dous lugares. Dicimos que estamos de acordo nisto, por desgracia, no único no que podemos estar de acordo, pois este asunto que xa está moitas veces debatido neste salón de plenos, non sorprenderá a ninguén que crea que cremos que as análise da situación que fai unha vez máis o BNG na exposición de motivos non é acorde á realidade nin de Galicia nin de Betanzos. Novamente unha visión pechada e alonxada da xente. Aínda que, bueno, sí que é verdade que eu cada vez comprendo máis, sobre todo neste tema, a súa visión, porque sobre todo vendo últimamente a prensa e diversas noticias un pode chegar a pensar como vostedes ven certas cousas, pero, bueno, teñen que saber que esa non é a realidade nin de Betanzos, nin de Galicia, nin de España. Deben sabelo, señores do BNG. Nós estamos totalmente a prol da igualdade, estamos totalmente a prol da equiparación de homes e mulleres en todos os ámbitos, pero, lóxicamente, entenderán que non podamos participar nun falso feminismo de hermana, yo si te creo, salvo que o agresor sexa de esquerdas. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira popular ten a palabra. Moitas grazas, señora alcaldesa. Ben, certamente a cuestión de igualdade de xénero é unha cuestión que todos e todas somos responsables, por iso precisamos sempre de políticas públicas que adopten medidas coas que poder eliminar todas as formas de discriminación contra as mulleres, ademais de suprimir todas as barreiras de xénero que imposibilitan a igualdade real e efectiva. A máis inhumana das discriminacións é, por suposto, a dos asesinatos por violencia de xénero, contra os que debemos seguir loitando conxuntamente ata a súa erradicación. Neste caso, a Xunta de Galicia fai unha aposta firme de moitos xeitos, como pode ser a aposta pola corresponsabilidade, a conciliación e a sensibilización, ou a aposta por un feminismo inclusivo, reivindicativo e dialogante no que caben todas, pero tamén todos. Por iso, a perspectiva de xénero está presente en todas as áreas do Goberno galego de xeito transversal e, de forma máis concreta, neste 2025 destinanse máis de 28 millóns de euros á promoción da igualdade. Estes 28 millóns de euros estánse dedicando ao reforzo de sensibilización e concienciación contra a violencia de xénero e a igualdade, con unha maior educación e investigación, situando as mozas e mozos como público obxectivo destas medidas, como se fai, por exemplo, nos festivais. Tamén se reforzan as axudas aos concellos para que poñan en marcha programas de igualdade e prevención da violencia de xénero, en este caso destínase un 30% máis do orzamento. Por outra banda, tamén se nos fala nesta moción da creación dunha valeduría de igualdade. Fai anos que xa pedía unha valeduría de igualdade, unha valeduría capaz de sancionar directamente as empresas que cometan discriminación por razón de xénero, pero isto xa existe en Galicia. No ano 2023 aprobouse en Galicia a Lei para a Igualdade Efectiva entre mulleres e homes en Galicia. Esa lei na que vostedes se abstuveron
contén un título, o título 8, no que se fala do valedor do pobo, ao que se lle asigna a competencia para velar pola igualdade de trato e oportunidades entre homes e mulleres e pola erradicación da discriminación por razón de sexo. Son moitas as ocasións nas que a valedora do pobo ten amosado o seu rotundo compromiso coa consecución real e efectiva entre homes e mulleres, en todos os eidos da sociedade, algo que aparece ben sinalado, por exemplo, no informe anual da Valeduría do Pobo. E, por suposto, tamén se continúa impulsando e consolidando os CIMs de Galicia, o que vai acompañando o maior investimento da historia nestes centros. Investiránse 5,8 millóns de euros para reforzar os 84 centros que dan servizo a 200 concellos. E, seguindo nesta liña, pídese nesta moción a creación dun CIM, Centro de Información á Muller, e levamos moito debatido sobre este tema ano tras ano. Os CIMs son recursos municipais, por iso non é normal que un concello que é cabeza de comarca e partido xudicial non teña CIM. Betanzos non se presentou a convocatoria da Xunta de Galicia que permite preparar as instalacións que darían cabida a un CIM. Por tanto, consideramos que o Concello debe crear este recurso imprescindible contra a violencia de xénero e iniciar os trámites necesarios para o seu axeitado funcionamento. Porque, repetimos, os CIMs son de competencia municipal e, por tanto, son os propios concellos os que deben dar pasos para crealos e despois solicitar as axudas da Xunta. Polo tanto, poderíamos estar de acordo co punto número 3 da exposición dos motivos, pero entendo que esta moción non se vai votar por puntos. De momento, máis nada nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceiro socialista ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, todos os avances en materia de igualdade na historia da democracia do noso país viñeron da man do socialismo. Dende o permiso de paternidade ata as dúas leis de interrupción voluntaria do embarazo, dende a lei contra a violencia de xénero, a lei de igualdade. Polo tanto, a igualdade para nós, para os socialistas e as socialistas, é un principio fundamental e irrenunciable. O noso proxecto de goberno pasa por incluir a igualdade como eixo prioritario, vertebrador e transversal a todas as áreas, dende o deporte ata a loita contra a violencia de xénero ou os dereitos sexuais e reproductivos. Os países máis igualitarios e cos índices máis elevados de participación equilibrada por sexos na toma de decisión tamén son os máis desenvolvidos e os que obteñen mellores resultados económicos. Aínda que temos avanzado, queda moito camiño por percorrer para acadar unha igualdade máis efectiva, máis real. Entre os principais compromisos que temos dende o Partido Socialista, pois nos podemos encontrar primeiro, erradicar a violencia de xénero, e para isto traballouse arreo na recente renovación do Pacto de Estado contra a violencia de xénero, incluindo medidas que incrementan a prevención, a protección e asistencia ás mulleres. Tamén apostamos por unha economía de igualdade, a pesar dos avances legislativos en materias laborais, a reforma laboral e o incremento do salario mínimo interprofesional, as diferencias entre homes e mulleres son aínda un lastre para a nosa democracia. Temos o firme compromiso de acabar de rematar coa fenda salarial que aínda existe en moitos ámbitos, de avanzar cara a unha efectiva corresponsabilidade nos cuidados que sitúe homes e mulleres no mesmo plano no mercado laboral, de garantir a paridade real coa presenza de mulleres en todos os espazos de poder do sector público, das grandes empresas, das sociedades cotizadas ou dos colexios profesionais, ou apostar por políticas que favorezan e melloren a integración laboral das mulleres nas ocupacións STEM, é dicir, na ciencia, na tecnoloxía, nas enxeñeirías e nas matemáticas, empezando pola sensibilización e a promoción na infancia e na súa xuventude. Ou melloras tan simples como as que comentaba a alcaldesa a hora de levar a cabo distincións ou honras que normalmente tamén sempre pensamos en homes e, polo tanto, temos que ir mudando esta inercia. Tamén queremos unha democracia paritaria co obxectivo de conseguir a representación equilibrada entre mulleres e homes en todos os eidos, en todas as institucións. As mulleres son o 51% da poboación, polo que a visión e as aportacións das mulleres teñen que estar nos órganos de decisión. Tamén hai que apostar por un sistema coeducativo que garanta a igualdade entre os sexos en todos os niveis, dende infantil ata as universidades, e que incorpore os intereses, coñecementos e a historia das mulleres no currículo. Tamén é necesario para protexer e dar ferramentas na defensa aos menores nas contornas digitais fronte á pornografía e a iniciación á prostitución. Temos que apostar decididamente, e así o estamos a facer, por unha administración feminista o que implica que todo o funcionamento e os profesionais que prestan un servicio público teñan que ter formación suficiente para poder dar un trato igualitario e
e a debida asistencia aos administrados e as administradas. O camiño cara a igualdade real e efectiva tópase con novos obstáculos, como son o crecente negacionismo do machismo e a oposición ás políticas feministas, que ven dirixido dende a ultradereita e, polo tanto, temos que acabar e cercenar estes frenos, estes lastres. Sobre, xa entrando a valorar os acordos que formulan, presentan un deles que é crear unha valeduría, non? E temos moitas dúdas primeiro na denominación, non, que utilizan, porque supón usar un termo que pode levar a erro, posto que xa existe a valaduría do pobo, que é unha institución que está recollida no Estatuto de Autonomía, como ben sabemos todos e todas, e tamén temos dúbidas pola estrutura deste organismo que propoñen crear, posto que na moción non indican cal será a composición do órgano, nin a cualificación ou rango das persoas que a compoñan, ou tampouco a forma de deliberar ou de resolver. Pero, bueno, isto tampouco vai a ser un obstáculo para que poidamos apoiar esta moción, posto que entendo que é unha declaración de intencións para que se cree esta figura. No tocante á creación do Centro de Información á Muller e dun Centro de Orientación Familiar, evidentemente que estamos de acordo. Dende a Alcaldía xa se informou en varias ocasións e xa se diron as instruccións oportunas e os pasos necesarios para crear este servicio tan necesario para a veciñanza de Betanzos e da comarca. Non é un recurso municipal. As competencias en servicios sociais que eu seipa neste país son das comunidades autónomas. Os concellos temos a obriga de prestar o servicio de axuda no fogar, por exemplo, pero a competencia financiadora a teñen as comunidades autónomas e o Estado. E os servicios sociais son competencias da administración autonómica. E debido a isto, o Centro de Información á Muller, e debido a que non está subvencionado a súa creación ao 100%, como si o estaba antiguamente, para poder leválo a cabo, pois temos que recurrir a persoal xa existente, a medios xa existentes, porque esa famosa lei de racionalización e sostenibilidade do sector público pois non permite aos concellos asumir novas competencias que non lle son competenciais. As nosas son ben claras: un parque, alumado público, asfaltado, unha biblioteca, un cementerio e a rede de abastecemento e de depuración. O resto non son competencias propias do Concello de Betanzos. Por lo tanto, para crear unha competencia impropia, temos que aproveitar os recursos das competencias xa existentes ou que sexan subvencionadas ao 100%. Por lo tanto, para poder ter un fin, temos que aproveitar os recursos humanos que temos e, logo disto, si poderíamos concorrer a esa convocatoria, que, reitero, antes era para a creación e agora é para o mantemento. Por lo tanto, primeiro temos que crear con recursos propios o Centro de Información á Muller, e así se vai a facer e así se está a traballar, pero evidentemente non damos arreo co que temos que facer no día a día e aproveitar os recursos humanos dos que dispoñemos para levar a cabo máis competencias, pois non ten un fácil encaixe. Pero entendemos, e pode dar xa despois máis datos á alcaldesa sobre isto, de que nun período recente e próximo se vai a poder levar a cabo, reitero, aproveitando recursos humanos, recursos materiais e o edificio existente de servicios sociais para poder prestar este servicio que non é competencia municipal. Imos a votar de forma favorable a moción que formulan. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Como repetimos sempre que traemos esta moción, ímola traer todos os anos, todas as veces, para que non se disguste. Señor Villaverde, xa lle digo que o 25 de novembro vámola traer outra vez, para que non se disguste e para que o teña en conta. É dicir, consideramos, sabemos que hai moitos avances nestes últimos anos en materia de igualdade, consideramos que son moi necesarios, claro que sí, pero temos moitas cousas por facer. Moitísimas cousas por facer, porque a Xunta pon unhas palabras moi bonitas todas nun papel, pero despois a realidade é que a xente que sufre maltrato no seu fogar non ten acceso nin a un psicólogo, nin a un psiquiatra, nin a un CIM, tense que desplazar a Coruña para poder ir a un COF. Na maior parte dos casos, as rapazas novas non teñen nin como desplazarse, porque non sei se saben que o COF que está na Coruña está cerca da Torre de Hércules, é dicir, teñen que cruzar casi a provincia inteira para poder ir a un centro de planificación familiar.
Isto é o ben que o fai a Xunta de Galiza e os cartos que destina a Xunta de Galiza para as mulleres que necesitan ese tipo de axuda. A Valedoría de Igualdade rexistramos no Parlamento de Galiza o 7 de marzo do 2023, si queren despois paxollos, na mesa do Parlamento, como sería esa Valedoría de Igualdade, que tería que mirar, que tería que levar, e, pois, as leis que terían que... como se tramitaría todo. É dicir, considerei que aquí sería un pouco tostón leerlle a todo o mundo o que é isto, pero realmente si temos unha proposta en firme para esa Valedoría de Igualdade, porque consideramos que o valedor do pobo está para outro tipo de cuestións, é dicir, as cuestións das mulleres, unha cuestión tan importante como o que este tipo de abusos a mulleres deberíase de tratar pois como se trata cando se vai a denunciar, que non se denuncia nun sitio normal, sino que hai unha persoa especializada que lle axuda e que as acompaña en toda ese trámite, polo cual consideramos que esta Valedoría de Igualdade debería de ser moi necesaria. Nada, agradecemos o voto favorable do que o faga e lamentamos o que sería o pensamento retrógrado que seguimos tendo nesta sala de plenos, aínda que a maioría de nós somos todos bastante novos. Nada máis, grazas. Moitas grazas, concelleiro non escrito. Gracias, señora alcaldesa. Non sei se o di por a miña intervención ou dun pensamento retrógrado, evidentemente. Mira para mí, entón, entendo que vostede se o pensa. Eu non me dou por aludido, porque que non compartamos o discurso e a exposición de motivos non quere dicir que non compartamos o fondo. O obxectivo estou seguro de que para todos é o mesmo. Evidentemente, os camiños, pois, non os compartimos. Eu, teñen a toda a liberdade e encantado de que traian a moción o 25 de novembro e volvan o 8 de marzo, e eu encantado de volverlles a respostar. Oxalá poidan traer tamén en novembro de 2027. Eu tratarei de estar aquí para respostarlles. Moitas gracias. Moitas grazas. Voceira popular. Señora alcaldesa. Ben, voume remitir á miña primeira intervención, pero voulle dar a razón ao señor Villaverde no que dixo de que veña de onde veña a violencia ou o acoso, así o xulgan, porque a primeira proposta para a súa Valedoría de Igualdade igual tiña que ser que denuncien a vergoñenta campaña que están facendo, o seu brazo sindical contra a Conselleira de Política Social e Igualdade, é dicir, contra unha muller polo feito de ser muller, algo que non sucedería se fose un home. Os panfletos que reparten por aí non son machistas. Xa sabemos que non aceptan leccións de feminismo, nin de nada, tampouco nos pretendemos darllas, preferimos actuar con feitos a prol da igualdade das mulleres. Creo tamén que non queda dúbida que o Partido Popular está de acordo coa creación dun CIM e dun COF, nin tampouco queda dúbida de que a Xunta traballa a prol da igualdade das mulleres, polo tanto, o noso voto vai ser en contra. Máis nada e moitas grazas. Voceiro socialista. Nada máis que engadir. Falaba na moción anterior que estábamos ante un tema de importancia, non, para a veciñanza ou de darlle un nome a un espacio público para o disfrute de todos e de todas, independentemente da súa ideoloxía, e eu penso que pois non é este tipo de mocións que evidentemente nas súas exposicións de motivos pois levan un tinte político que non sexamos capaces a votar de forma conxunta cando estamos a falar de levar a cabo medidas para fomentar a igualdade entre os homes e as mulleres, pois nos ten que facer e levar a cabo unha profunda reflexión a todos e a todas. Nada máis que engadir. Eu si vou engadir. Pequena. Un minuto. Nada, ningún minuto me leva. O BNG non ten brazo sindical. É dicir, o BNG é un partido político e supoño que se fará referencia á CIGA. A CIGA é unha sección sindical que non ten nada que ver co partido político. Nada máis. Grazas.
eu voume a ceñir a moción e vou a respostar a voceira popular. Porque os que formamos parte dunha corporación deberíamos, como mínimo, saber cales son as competencias do concello no que estamos. Sí, dame igual os xestos que faga, non a sabe. Non a sabe. Esta frase que anotei textualmente, eu vou na perseguir con esa frase, porque non sabe cales son as competencias en servizos sociais dun concello do tamaño de Betanzos. Porque, mire, as competencias en servizos sociais dun concello do tamaño de Betanzos serían prestar os servizos sociais comunitarios. Xa sei que non é o único que se fai, pero todas as demais son competencias impropias. Todas. Incluído a axuda no fogar, que tamén o seu partido dixo moitas veces que era competencia municipal. Mentira. É mentira. A xestión que a xente teña que acudir ao concello a solicitala e que se xestione esa solicitude non lle dá a competencia aos concellos. Os CIM non son competencia municipal. A igualdade en toda a súa extensión é competencia da comunidade autónoma e, por tanto, da Xunta de Galicia. E as subvencións que saca a Xunta de Galicia no referente aos CIMs son para o mantemento dos xa existentes. O Concello de Betanzos, sábeno, dende hai moitos anos, leva solicitado que a Xunta faga un CIM en Betanzos. É verdade que a Xunta mudou e dende hai uns anos non fai CIM. O que fai é sacar unhas indicacións para que os concellos creemos os CIMs e despois pidamos esa subvención coa que nos axuda a mantelos. Duns anos para aquí, porque eso non era así. O de Coirós e o de Curtis, que son os máis cercanos a Betanzos, non se fixeron así, pregunte. Pero agora sí, porque mudaron a norma ao seu... É comodísimo ter as competencias, pero fai ti e despois pídeme unha axuda. E xa veremos. Xa veremos se che dou 10 ou 20 ou 5 ou 3 ou 40. Ou nada. Eso é comodísimo. Aínda así, o Concello de Betanzos e a alcaldía, que é moi terca e moi tozuda, creará máis cedo que tarde un CIM, sen axuda de ninguén, e pedirá esa subvención cando este creado. É unha competencia impropia e probablemente terá informes en contra. Pero, como a esta corporación estamos todos e todas de acordo, entendo que nos dará igual. Entendo que nos dará igual. E votaremos a favor deso, a pesar dos informes en contra. Esta alcaldía é tan tozuda que as técnicas municipais xa están mirando o que hai que facer, porque tamén se debatiu aquí nalgúnha ocasión, e como hai que aproveitar os recursos humanos que temos, que o lugar ideal, entendemos, debe ser no mesmo edificio donde están ubicados os servizos sociais. A única zona apropiada e que cumple os requisitos que esa orde da Xunta de Galicia para os CIMs é na mesma planta onde están os servizos sociais municipais, porque en ningunha das outras se cumpliría. Por tanto, hai que pensar nunha redistribución do espazo. Xa as técnicas municipais están traballando niso, reubicar o espazo para dar cabida ao CIM. Xa se está a traballar e constame que o saben, ademais. Constame. E farao. Pero os CIM, voceira popular, non son recursos municipais. Están ubicados nos concellos. Agora a Xunta exixe que os creen os concellos, pero non son competencia municipal. Nin o SAF, nin a dependencia,
nin o xantar na casa, nin moitas outras cousas. Nin outras que facemos sen axuda de ninguén. Este concello é moitos, non somos únicos aquí nesta comunidade autónoma, nin moitísimo menos. Pero sí, a competencia, como nos centros de día, como nas residencias, é de quen ten as competencias en servizos sociais. E se repasa as competencias dun concello do tamaño de Betanzos, verá que en servizos sociais ceñiríase a información, valoración dos servizos sociais comunitarios, que non son os específicos. Hai unha gran diferencia. Ben, pois, lamentando efectivamente que non podamos estar de acordo nin en temas como este, señor secretario, que se someta a votación esta moción. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Pois queda aprobada esta moción co voto favorable do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Socialista e o voto en contra dos concelleiros non adscritos e do Partido Popular. Punto seguinte. O punto seguinte é o punto 8º, a moción do BNG sobre a xestión do mercado municipal. Voceira nacionalista ten a palabra. Grazas. O Concello de Betanzos conta dende hai décadas cun mercado municipal situado no corazón do noso casco histórico. No ano 1951 abriu ao público o mercado de abastos de Betanzos no centro da parte medieval da vila, onde existía dende moi antigo un mercado de produtos alimenticios, como ben deixa ver a microtoponimia da zona. O mercado foi durante décadas un dos motores da vida diaria do noso casco histórico, ao permitirlle á veciñanza o abastecemento de diversos produtos frescos e de alimentación. Coas mudanzas do estilo de vida e co declive do casco histórico, o mercado municipal foi perdendo dinamismo pouco a pouco e nos días previos á súa reforma só podíamos atopar uns poucos postos de alimentación na planta baixa e o seu número e variedade víase moi reducido. No 2022, ao abeiro dos fondos Next Generation, iniciouse un proceso de reforma integral do mercado. Este proxecto, cun custo aproximado de 2 millóns de euros, propuña un novo concepto de mercado que o habilitaría para a venda de produtos de proximidade e para o seu uso no sector da restauración, hostelería e de artesanía. A día de hoxe, coa obra próxima a ser rematada, as veciñas de Betanzos e a Corporación Municipal non temos certezas ao respecto do seu uso e do seu aproveitamento no futuro. Mais alá das noticias da prensa, en que se nos indica que a xestión sería compartida entre o Concello e unha empresa privada. Así, polo que puidemos ler na prensa en semanas pasadas, 4 postos serían xestionados polo Concello e o resto por unha empresa concesionaria que debería asumir a adxudicación dos espazos, o mantemento, a limpeza e a seguridade e a dinamización do mercado. Dende o BNG levamos anos propoñendo medidas para dinamizar o mercado municipal e a economía do Concello e da comarca, integrando produtos de proximidade e facendo mercados de produtos de tempada na Praza Fernán Pérez de Andrade, entre outras propostas. Perante as noticias de privatización do mercado municipal, dende o BNG exiximos ao goberno local que se valore a xestión directa do mercado municipal, que se lle explique ao pleno e ao conxunto da veciñanza de Betanzos os motivos polos que non se optou por este modelo de xestión desde un principio e as razóns por a que esta xestión foi debatida en pleno nin sometida a votación. E por todo exposto con anterioridade, polo que o Grupo Municipal do BNG somete a debate os seguintes acordos. 1. Instar ao Concello de Betanzos a valorar e estudar a xestión directa do mercado municipal de abastos. 2. Instar ao Concello de Betanzos a explicar os motivos polos que se anunciou en prensa a xestión privatizada do mercado e por que non foi sometido a debate e aprobación no pleno mencionado modelo, así como o estado de tramitación da adxudicación da xestión do mercado municipal de abastos. 3. Instar ao Concello de Betanzos a informar do estado das negociacións coas praceiras que ocupaban o mercado antes da súa reforma para volver ao seu emprazamento orixinal
E 4, facultar a alcaldía e a concelleira en quen delegar a tomar cantas medidas sexan necesarias para cumprir estes acordos. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Estamos de acuerdo en valorar la gestión directa, pero si el gobierno local considera oportuno sacarlo a licitación pública, son ellos los que tienen la iniciativa. Aún así, estamos de acuerdo a la transparencia que piden estos acuerdos. Nada más, gracias. Moitas grazas. Voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, nós non temos por que estar en contra da xestión directa, incluso, bueno, pues, noutras infraestructuras así o manifestamos, por exemplo, no que se refire ao complexo deportivo do Carregal. Así o manifestamos sempre cando, lóxicamente, sexa posible, e tendo en conta, no referente ao complexo deportivo do Carregal, que o Concello de Betanzos ten persoal propio especialista, e ten, pois, neste caso, un técnico de deportes. O que vostedes plantexan nesta moción, sobre todo no que se respeta ao punto número 1 de valorar esa xestión directa, evidentemente, pois non podemos estar de acordo, pero non podemos estar de acordo porque entendemos que para que este tipo de modelo funcione no mercado de abastos tal e como se plantexou, está plantexado, rematado o proxecto de obra, a execución da obra do mercado de abastos, vai a ter cabida diferentes negocios de hostalaría. Polo tanto, o Concello tendría que contar con persoal especialista axeitado para poder xestionar isto dunha forma directa. Explícome, quero dicir, noutros, hai múltiples exemplos de mercados en Galicia, non fai falta sair de Galicia, nos que, bueno, pois, se comezou facendo unha xestión directa, despois tivo que mudarse e fíxose unha licitación pública. Estou falando de mercados máis grandes que o noso, de Betanzos. Nesa xestión, digamos, nesa licitación, accederon diferentes negocios. Cada un deses negocios tiñan xestión propia e directa, e ao final, nos últimos tempos, mudouse ese modelo e fíxose unha xestión única, privada, desos espazos. É dicir, xa hai exemplos na nosa comunidade autónoma nos que, evidentemente, xa se valoraría, xa se estudaría esa xestión directa e tamén onde xa se probou, quero dicir, non é dicir que non se probara, si xa se probou o modelo, digamos, non funcionou, aínda sendo xestión privada única de cada un dos negocios. Polo tanto, entendemos que o Concello non ten capacidade para xestionar directamente isto, a non ser que de alguna forma se puxera en marcha outro tipo de prazas públicas que agora mesmo non existen. Polo tanto, vostedes o que plantexan aquí é facer esa valoración, nós entendemos que iso non é posible, tal e como está agora mesmo configurado a relación de postos de traballo do noso Concello. É certo que si se anunciou en prensa esa xestión privatizada, pois por algo faría o goberno municipal, supoño que non terá ningún inconvinte en así explicalo. Evidentemente, nós non imos a estar en contra nunca da transparencia que poida exercer o goberno municipal nesta sesión plenaria, e pedimos a votación por puntos precisamente polo que acabo de explicar. Co punto número 1 non podemos estar de acordo, co 2 e co 3 sí. Máis nada nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceiro socialista, ten a palabra. Ben, nada, eu anuncio que imos a votar de forma favorable a moción porque o que se pide nela xa o vou a facer aquí, que é aclarar todo
o relativo ao que se formula. Ben, o obxectivo primordial, cando alá polo ano 2022 se formulou a actuación de transformación do mercado de Betanzos, era logar a súa renovación, a súa recuperación, tanto económica como social, de forma que se convertese no principal elemento vertebrador da estrategia de rehabilitación de todo o casco histórico, é dicir, que actuando como cabeza tractora para dinamizar a zona e para tratar de captar novos emprendedores que fosen a establecer os seus negocios, a súa actividade no casco histórico, tendo como referencia ese faro que queremos que se converta a Praza de Abastos. Como ben explicaba a voceira do Partido Popular, vemos que en toda a xeografía tanto de Galicia como no resto do país, prácticamente todas as prazas de abastos camiñan no mesmo sentido. Si hai excepcións, como pode ser a Praza de Lugo, como pode ser a Boquería ou a Praza Central de Valencia, que se consideran como grandes centros logísticos e turísticos. Vemos tamén que co anterior horario da Praza de Abastos ou das prazas típicas na que só se abría e só se abre en horario de mañán, pois é un hándicap importante, posto que a maior parte da cidadanía, por motivos de conciliación e por motivos laborais, necesita un abanico de disponibilidade de apertura máis amplo para poder levar a cabo as súas compras. E así é como estamos enfocando todo este proxecto, xa non só na xestión do mercado, que entrarei a pormenorizar a continuación, sino tamén con varios elementos que se van a instalar dentro deste proxecto de mercados sostibles que acompañan a esta recuperación da Praza de Abastos en base a esa subvención do PIREP, que é a instalación de taquillas intelixentes, incluso refrigeradas, para que os veciños e as veciñas, a través dunha canle de compra que se habilita a tal efecto, poidan facer as súas compras e que se deixen nesas taquillas intelixentes que van a estar refrigeradas e que calquera veciño ou veciña de Betanzos acuda a ese mercado en horario de tarde, acuda a taquilla e recolla o seu pedido dun produto fresco, dun produto de cercanía, dun produto no que se poida seguir toda a trazabilidade. Pois ben, para todo isto, alá por ese ano 2022, decidiuse, por parte do goberno local, iniciar unha colaboración con unha das melloras consultores existentes a día de hoxe en España, en apertura de negocios de hostelería e gastronomía responsable, que é unha empresa que, entre outras moitos proxectos, levou a cabo a transformación do mercado de San Antón no barrio de Chueca, en Madrid, e que está aí para que todos e todas podamos comprobar a dinamización que se levou nesta zona e o modelo de actuación para tratar de reflectir, de replicar aquí no noso mercado de Betanzos. Estas transformacións supoñen integrar os produtos e os postos tradicionais de venta de produtos frescos e de proximidades, complementándoos con outros destinados a unha maior variedade de actividades como a hostalaría, gastronomía, artesanía, turismo ou outra serie de produtos, de forma que permitan estender a actividade horaria, como decía, de todo o mercado ás tardes e fin de semana, logrando deste xeito unha simbiosis que beneficia a todos eles, xa que permite unha maior afluencia de clientes e persoas interesadas, que son os posibles consumidores tamén destes postos do mercado tradicional, e mesmo funcionan como proveedores dos propios negocios de hostelería que se vayan a instalar na Praza de Abastos. Esta estrategia pretende mirarse no espello dos resultados obtidos por outros mercados que tamén arrastraban unha situación similar a de Betanzos. Partimos de unha praza de abastos que tiña dúas peixerías, unha froitería e unha carnicería, e que o resto do espacio estaba ocupado por as entidades sociais e deportivas e culturais. Polo tanto, o que queremos é que non se quede en 4 postos, sino que sexa un referente, un polo, e que haxa unha dinamización cultural, gastronómica, artesana, e que sexa un motor dentro do ámbito do turismo. Entón, para poder levar a cabo, o Concello se reserva a xestión directa de 4 postos que estarían destinados exclusivamente á venda do produto fresco, dese produto de proximidade, como son a pescadería, a carnicería, a frutería, é dicir, volver a esa situación inicial e ofertar o resto de postos que son
outros 8 hasta chegar a esos 12 a través dunha xestión indirecta, a través dun operador principal con que achega a súa experiencia e coñecemento nun sector tan competitivo e profesionalizado como é o da gastronomía, a hostelería e a restauración, que evidentemente nin o Concello ten profesionais para poder xestionar eso, nin para dirixilo, nin moito menos para atendelo. E aparte que é un tema que cada vez vemos que ten máis demanda e aparte de ter máis demanda, pois tamén precisa unha maior experiencia, unha maior formación e, repito, o Concello non ten estas posibilidades nin cuantitativamente nin cualitativamente. Con isto non quere decir que se abandone en absoluto a xestión pública do mercado e se ceda completamente a mans privadas, máis ben ao contrario. Chega o Concello establecerá un comité de expertos polos que se valorarán as ofertas e as propostas de actuación que deben presentar os interesados, sempre baixo uns condicionantes e requisitos mínimos requeridos dende esta administración nos pregos de licitación que evidentemente teñen que pasar pola mesa de contratación e todos e todas participaremos nese procedimento para que se quita a licitación, reitero, esa xestión do mercado e que deberán ser superados amplamente en todas as ofertas presentadas co fin de garantir unha xestión adecuada e conforme ao servicio público que se require dende o goberno municipal. O adxudicatario ou a adxudicataria desta xestión do mercado deberá responsabilizarse non só da propia actividade diaria de cada un dos postos, reitero, sin ter en conta esos 4, senón que será o responsable de garantir e xestionar a limpeza do edificio, o mantenimento, a seguranza, a asistencia ao público e toda a dinamización e a súa publicidade. Deberá propoñer a realización de actividades culturais, recreativas, a instalación de postos rotatorios con ofertas diferenciadas, actuacións para nenos, actuacións para a terceira idade, etc., e sempre primando a presencia e a instalación de negocios e de produtores locais e sempre coa garantía de que dende o Concello se vai a manter e potenciar o servicio aos veciños e veciñas de Betanzos e de que se vai a garantir o acceso a todos os betanceiros a unha oferta diaria deses produtos frescos e de proximidade. É por iso que, para poder lograr as mellores ofertas, tanto para os postos de produtos frescos que serán de xestión directa por parte do Concello, como dos distintos interesados en desenvolver a xestión principal de todo o mercado, resultou primordial non comenzar esta licitación ata que as obras de renovación estiveran concluídas, posto que había moito interese por parte dos operadores e desas hipotéticas persoas que estiveran interesadas, e así tamén o entendíamos dende o Concello que era mellor rematar a obra, que se vexa a donde se chegou e que agora pois se poidan facer unha composición de lugar e en base a esos pregos que se están redactando pois no momento que se inicia a licitación realicen as súas propostas, as súas ofertas para poder presentar uns proxectos de calidade e que cumplan con esas premisas con que este goberno pois iniciou, reitero, ali polo 2022 este proxecto de renovación do mercado. E creo que me queda que lles explique o estado das negociacións coa parceiras que ocupaban o mercado antes da súa reforma. Como dicía, había 4 postos ocupados, 2 deles eran de concesión anual, o da froita e o dunha peixería, polo tanto, extinguiuse o contrato no seu momento e as outras 2 praceiras que viñan de xeracións atrás, as concesións, pois teñen unha concesión a perpetuidade. Entón, no momento que se iniciaron as obras e non podían seguir levando a cabo o seu servizo na ubicación da Praza de Abastos, pois se lles buscou unha ubicación alternativa, facéndose cargo o Concello do custe do traslado e do prezo dos alugueiros, en tanto en cuanto non se volvera ao seu estado orixinal. Polo tanto, en canto se vai a producir a licitación destes 4 postos, as 2 praceiras, se así o estiman oportuno, volverán aos seus postos. No caso de que non estean interesadas, pois non volverán, pero teñen o seu dereito a volver nas condicións nas que estaban anteriormente ao inicio das obras, e os outros 2 postos pois sairán en aberto, e se non queren volver, pois sairán 4 postos a licitación. Nada máis, eu creo que contestei todo o que se recollía na moción. Se hai que facer algún tipo de aclaración, pois tratarei de facelo na segunda intervención.
Moitas grazas. Voceira nacionalista. Grazas. Eso, pensamos e compartimos que era necesario o amaño do edificio, a posta en valor e a dinamización do mercado. O que non estamos de acordo é nesa privatización. Insistimos, e menos cando se invertiron casi 2 millóns de euros nese proxecto. Non dubidamos, veremoslo co paso do tempo, se a privatización ou non deste tipo de espazo é rentable e cumpre o que promete o equipo de goberno. Nós, con xestión directa, referíamonos á xestión dos 4 postos que xa hai, non entendemos por que se eses 4 postos se poden xestionar de forma directa, o resto non se pode facer igual. Non é que o Concello teña que poñer o bar ou a restauración dentro do mercado. Polo resto, pois nada máis. Agradecemos a aclaración, o que sí, non entendemos tamén por que temos que traer este tipo de cuestións ao pleno ou enterarnos pola prensa, e que non sea o goberno municipal o que nos cite para darnos as explicacións oportunas. Nada máis, grazas. Sí, voceiro do Grupo dos Non Escritos. Nada máis, creo que con a explicación do señor Fernández tan completa quedou todo claro. Muchas gracias. Grazas. Voceira Popular. Grazas, iba a decir señora alcaldesa, pero señor Fernández. Ben, a ver, non entendimos que se referían exactamente á xestión directa desos 4 postos, quer decir, creo que na moción se falaba máis en xenérico, pero evidentemente o Concello xa ten unha experiencia nesa xestión dos postos propiamente ditos da Plaza de Abastos, como a coñecimos toda a vida, ou polo menos nos últimos tempos, pero tamén eu penso que hai que recoñecer que a xestión dos outros 8 postos se extralimita un pouco das funcións que poida ter o Concello de Betanzos. E volvo a insistir, non se trata de debater se é xestión directa ou indirecta. Eu creo que o que temos que perseguir ou deberíamos de perseguir é que funcione e que realmente se convirta nese motor e nese punto de atracción turística, pero non só turística, senón que volva a recuperar o que sempre foi ou o que coñecimos cando éramos algunhas dos que estamos aquí pequenos, que era, o que se coñece como unha praza de abastos, onde íamos todos coas nosas aboas ou nais ou tías a facer as compras desos produtos frescos, pero evidentemente a vida muda e todo ten que avanzar e o importante, como decía, creo que se recupere ese esplendor da Praza de Abastos e entendemos que o Concello non ten capacidade nin persoal con esa experiencia, nin con esa, digamos, especialización para poder leválo a cabo. Máis nada e moitas gracias. Moitas grazas, voceiro socialista. Si nada, moi brevemente. Non é a primeira vez que sae isto en prensa, non é a primeira vez que se fala no pleno. Vostedes mesmos fixeron unha pregunta sobre a xestión deste espacio e se lles contestou de forma resumida o que lle acabamos de contestar, que por unha banda se ian a licitar os postos de venta de mercados da mesma forma de xestión que estaba todo agora e que se estaba estudando realizar unha xestión distinta no resto de postos. Eu entendo que ven sendo o mesmo. Por unha banda, vais a quitar unha xestión de 4 espazos para postos de venda de produtos frescos e de cercanía, peixería, carnicería, froita, ou o que se considere oportuno, e por outra banda tamén se vai a facer unha licitación pública exactamente igual a estas 4, pero dunha unidade única, entendendo como si que esos, en vez de quitar 8 postos distintos que logo o Concello tería que poñer de acordo aos 8 operadores, organizar e unificar as baixelas, os mobiliarios, como proceder á recollida desa loza, desos utensilios de cociña, deses utensilios de hostelería. Como establecer a programación cultural, a apertura, o peche, a seguridade,
unha complicación bastante importante. Entón, entendendo esos 8 postos como unha unidade única a que só pode optar un operador, a xestión do Concello é a mesma que os outros 4 postos. Por unha banda, licita o uso de 4 postos, de 4 planchas de produtos frescos, e por outra parte unha unidade única para todo o que ten que ver ca hostelería, gastronomía e a dinamización do mercado. Polo tanto, sigue sendo un edificio público, sigue sendo dos veciños e das veciñas de Betanzos, vai estar tutelado por unhos pregos que vai a elaborar o Concello, que vai a licitar nunha plataforma de licitación, como non pode ser de outra maneira, estamos obrigados, e evidentemente na que se vai a recoller o que se entenda que vai a ser o mellor para a nosa veciñanza e evidentemente para a dinamización do mercado, e tendo en conta que é certo, se gastou unha cantidade inxente de cartos para tratar de recuperalo. Pois en base a esa cantidade inxente de cartos que se gastaron, pois temos a responsabilidade e o deber de tratar de buscar unha fórmula de uso e de explotación, e enténdase de explotación o que é o uso e a dinamización, non que haxa un retorno para o Concello, pero sí que non nos leve a ter máis gastos, non? Polo tanto, o que se está a facer é pensando única e exclusivamente en que ese mercado actúe como cabeza tractora, como faro para dinamizar o noso casco histórico, que é no que estamos centrando a maioría dos investimentos por parte deste goberno local. A recuperación do edificio da Policía Local, co plan de sostenibilidade turístico, ca recuperación desta praza de abastos e ca construción que falábamos antes deses 2 parques no casco, a implementación dun mobiliario urbano unificado, a colocación das taquillas, dos tótems intelixentes, a formación para o comercio e das demais actuacións como os embalaches, a sinalética, etc. Son máis de en torno a 5 millóns de euros, algo máis, que se van a invertir en 3 anos no casco histórico, e creemos que é unha aposta decidida por darlle unha dinamización. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Ben, pois debatido o asunto, señor secretario, que se someta á votación. Votos en contra. Abstención. Perdón. Quer dicir, a votación non sei se pero xa se explicou todo. Bueno, vale, non hai problema. Repito a votación. Disculpade, repito a votación. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Ben, pois queda aprobado por unanimidade. Pasamos ao punto seguinte. O punto seguinte, o punto 9, a moción do PP sobre o superávit do presuposto do ano 2024. Voceira Popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Actualmente encontrámonos en situación de prórroga dos presupostos xerais do Estado do ano 2023 debido a que non se aprobou unha nova lei de presupostos xerais para este ano 2025, nin se definiron os obxectivos de estabilidade e sostibilidade financiera para este ano. Neste contexto, as entidades locais descoñecen a situación a que quedan as regras fiscais para o ano 2025 e, por tanto, descoñecen como se aplicará o artigo 32 da Lei Orgánica 2/2012 de estabilidade presupuestaria e sostibilidade financiera en relación co destino do superávit orzamentario, así como a posibilidade de destinar o superávit do ano 2024 ao establecido na disposición adicional sexta da mencionada Lei Orgánica. Dada a actual situación financiera dos concellos e o retraso do Goberno de España en abordar o novo sistema de financiación autonómica para que, unha vez establecido este, pactar o novo sistema de financiación local que permita ás entidades locais facer fronte ao incremento dos precios dos gastos correntes, así como do capítulo de persoal e prestación de servizos aos cidadáns, é imprescindible determinar canto antes os obxectivos de estabilidade e sostenibilidade financiera que serían de aplicación ás entidades locais no caso de que non se aproben os novos obxectivos para o ano 2025. Neste contexto, é necesario que os concellos poidan destinar o superávit do ano 2024 nas mesmas condicións que o ano anterior,
nos termos que establece a disposición adicional sexta, que regula unha serie de regras especiais para o destino do superávit orzamentario que van dende a realización de inversións ao pago a provedores ou a amortización de débeda. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Betanzos presenta ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. 1. Instar ao Goberno de España que aprobe un Real Decreto Lei que permita a prórroga do destino do superávit do ano 2024 para as entidades locais no ano 2025, nos termos que establece a disposición adicional sexta da Lei Orgánica 2/2012 de Estabilidade Presupuestaria e Sostibilidade Financiera, que regula unha serie de regras especiais para o destino do superávit presupuestario que van dende a realización de inversións ao pago a provedores ou a amortización de débeda. 2. E último, que a alcaldesa ou concelleiro ou concelleira no que delegue leve a bo fin os citados acordos. Mais nada. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois lendo estes días esta moción coincidía que bueno, se me viñan á cabeza pois unhas palabras que escoitaba o pasado venres nunha entrevista que fora alcalde de Tomares, actual alcalde da cidade de Sevilla, o señor Sanz, que dicía algo así como que falamos moito últimamente, está de actualidade, falar da financiación autonómica, das comunidades que están infrafinanciadas, das que teñen, digamos, algunha vantaxe, pero que nada se fala da financiación local e que moitas veces os concellos, como se falaba en mocións anteriores, asumen competencias que non son propias e ninguén fala diso e ninguén fala da financiación local, non? É verdade, e así o entendemos, que moitas veces as relacións das administracións superiores cos concellos son claramente mellorables. Prova diso é que a propia presidenta da Federación Española de Municipios e Provincias, a señora García Pelayo, leva meses pedindo unha reunión co presidente do goberno con algún dos seus ministros e ninguén a querer recibir, algo que como pouco é sorprendente. Pero bueno, centrándonos xa na moción, entendemos que vai na liña de facilitar e de dotar aos concellos de que poidan utilizar os seus propios cartos, tanto sexa para inversións, para pagar a provedores ou para reducir a débeda, e polo tanto creemos que é algo positivo e vémolo acertado, polo tanto imos a votar favorablemente. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Da man dos que lle negan un día así outro tamén aos concellos desde a Xunta de Galicia un financiamento digno e igual, dos que cando gobernan os seus na Moncloa sofren amnesia e non lembran nin unha sola vez reclamar un novo sistema de financiación autonómico ou local, chega hoxe esta moción que reclama o Estado que lle permita aos concellos destinar o superávit do 2024 nas mesmas condicións que o ano anterior. Permítanme que, en primeiro lugar, apunte unha cuestión sobre a redacción desta moción. Non é nin ben intencionada, nin tampouco verdade. É que destapa a hipocresía verdadeira que ten o PP. Vostedes din que desde o Goberno do Estado non se definiron os obxectivos de estabilidade e sustentabilidade financiera do 2025. Non é certo, sí que se definiron. Levouse ao Congreso dos Deputados. E, de feito, os obxectivos de déficit para o 2025 retomaban os que inicialmente o Goberno do Estado propoñía, que foron rexeitados pola maioría do PP no Congreso e no Senado. Pretendían ou defendían unha millora para as entidades locais que melloraban de ter un superávit do máis 0,2 a un déficit do 0%. Para o período do 2025 ao 2027. Para as comunidades e entes locais isto supuña unha pequena millora para os próximos 3 anos. Sen esquecer, eso sí, os problemas de financiamento dos servicios básicos que ten a Xunta de Galiza e os concellos que sofren como consecuencia, pois eso, dos retrasos da adecuación do sistema de financiamento autonómico, que a estas alturas é un tema do Estado. E sin esquecer tampouco o feito de que a Administración Central segue reservando para sí a maior capacidade de encorrer en déficit, maila que sexan as comunidades autónomas as que deben soportar o alto cargo dos servizos como, pois, decíamos, sanidade, educación e servicios sociais. Mais a Xunta de Galiza, así, porque
vostedes teñen as competencias dos servicios sociais, mas teñenas formalmente, porque despois outra cousa é a práctica, é como se exercen ou os intereses que poñen sobre elas. Por non falar de que deixaron máis de 1.000 millóns de euros sin gastar no orzamento da Xunta do 2023. Esta demanda pode considerarse razoable no sentido de reclamar que poidan utilizar o superávit para as obrigas de pagamento a proveedores, a amortización de débeda ou dos investimentos sustentables, como sería xusto. Mais, se analizamos a situación dos concellos galegos, vamos a sentarnos. Porque a estas alturas non é ningún segredo que os problemas de infrafinanciamento que ten os concellos galegos véñense poñendo de manifesto na FEGAMP na última xuntanza que tuveron en novembro do 2023. O propio Consello de Contas de Galiza, tras analizar as contas xerais de todos os municipios, puxo de manifesto que 16 concellos a día de hoxe atópanse nunha situación límite de sustentabilidade económica e financiera, ao ter liquidación orzamentaria e un aforro neto negativo, e o remanente tamén negativo, pero é que 62 máis concellos teñen algúns destes dous problemas poñendo en xaque as súas economías. Todo isto ven derivado polas competencias impropias que asumen os concellos e que a Xunta de Galicia delega, pero que non dota de orzamento presupuestario. Dos 627 millóns de euros que a Xunta destina sobre o papel, os concellos só reciben un 20% do Fondo de Cooperación Local. O resto, que é o 80%, que son 509 millóns, a través de líneas de subvencións e convenios condicionados ou a dedo. Cando volvo a insistir desde a FEGAM, se lle pide que os inclúan no Fondo de Cooperación Local para financiar debidamente os concellos. A reivindicación da moción non nos é allea, compartímola no fondo, creemos que os concellos teñen que saber e teñen que ter a certeza como van a empregar o superávit do 2024, mais a situación podía ter sido outra cos seus votos no Congreso. E, sobre todo, non podemos abstraernos do maltrato da Xunta de Galicia aos concellos galegos. Si se preocupan pola situación que vive o noso país, muden as políticas da Xunta de Galicia. Fagan que o Fondo de Cooperación execute o orzamento íntegro da Xunta de Galiza sobre os concellos. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Voceiro socialista. Grazas, señora alcaldesa. Ben, vou a tratar de ser bastante breve porque xa se explicou de forma pormenorizada, non? Cal é a situación dos concellos, o levamos feito durante sesión tras sesión. Pero que si quero, facerlle un pequeno resumo aos nosos veciños e as nosas veciñas. Alá polo ano 2012, a chamada Lei Montoro, pois impediu, non, que os concellos de toda España e, polo tanto, o Concello de Betanzos non puidera utilizar os remanentes, os superávits que se desprendían das liquidacións orzamentarias, é dicir, da xestión en materia económica, e que eses recursos que estábamos a xenerar pois non os podíamos utilizar nin para facer cargo novos investimentos, nin para outras cuestións. Polo tanto, nos condenaban a amortizar débeda bancaria, no caso de que as tiveramos, e por aquel momento pois tiñamos algún préstamo para financiar intereses que estaban con interese a tipo cero, e polo tanto amortizar aqueles préstamos pois era ir en contra do interese do Concello, posto que se nos podíamos pedir un préstamo para facer unha obra, os tipos de interese estaban máis altos e polo contrario non podíamos utilizar os remanentes que xeneráramos. Aquelo era o panorama do ano 2012, non, con esta Lei Montoro. Durante esos 6 anos que seguiu gobernando o Partido Popular, pois se prorrogou unha tras outra esta Lei Montoro hasta o ano 2018. Foi nese co-goberno do Partido Socialista, a partir do 2018, cando se desbloquea esta situación e que agora pide o Partido Popular que se volva a desbloquear. Primeiro xeneran un problema, despois non o resolven cando gobernan, e cando gobernan os demais piden que se elabore un real decreto
para tratar de solucionalo. Por certo, un Real Decreto que cada vez que se utiliza esta figura legislativa acusan ao Goberno central de utilizar de forma masiva o Real Decreto. E agora piden que se utilice o Real Decreto para solucionar un problema que vostedes crearon e que se puido solucionar en dúas votacións que cando se establecía o teito de gasto para os próximos 3 anos e tanto nas dúas votacións votaron en contra e, polo tanto, impediron liberar 10.500 millóns de euros para os concellos de toda España. E tamén falan de financiamento local, e hai dous sistemas moi fáciles de aplicar en torno ao financiamento local. Por unha banda temos o sistema Xunta de Galicia, 13.000 millóns de euros de orzamento, e repartimos entre os 313 concellos de Galicia 118 millóns de euros. Ou o sistema de Diputación Provincial da Coruña, con un presuposto de 200 millóns de euros, de algo máis de 200 millóns de euros, repartimos este ano para os 93 concellos da provincia 130 millóns de euros, con criterios obxectivos. Por lo tanto, por unha banda, con criterios obxectivos, repartimos 118 millóns de 13.000 millóns de presuposto, e por outra banda, con criterios obxectivos de 200 e pouco millóns, pois repartimos 130 entre 93 concellos. En resumo, primeiro se xenera un problema, despois non se soluciona, e terceiro, agora que gobernan outros, se piden que o amañen e votamos en contra do posible arranxo que era aprobar esa senda de gasto, ese teito de gasto. Estamos de acordo en que os concellos necesitamos os nosos remanentes, en que necesitamos os nosos superávis. Non estamos de acordo co texto que se formula na exposición de motivos, pero tampouco nos impediría ese acordo pois afrontalo e votalo de forma favorable. Pero que si llevamos a propoñer unha emenda de adición é conservar o punto que vostedes plasman na moción, que é instar ao Goberno de España que aprobe un Real Decreto que permita a prórroga do destino do superávit do ano 2024 nos termos que establece a disposición adicional sexta da Lei Orgánica 2/2012, a famosa Lei Montoro, e incluiríamos dous puntos a maiores, que sería instar ao Partido Popular a iniciar negociacións inmediatas co Goberno de España para aprobar o teito de gasto e a senda de estabilidade plurianual, e a continuación entablar as conversas para sacar adiante canto antes os orzamentos xerais do Estado do ano 2025. Non lles pedimos que cheguen a ningún acordo, simplemente que se senten a falar, que se senten a negociar. Estamos nunha democracia e queremos tratar de buscar unha solución para que os concellos estén suficientemente financiados. E o segundo punto, que sería o terceiro da moción, sería tendo en conta que o financiamento dos concellos ten 3 piares básicos: fondos propios, as transferencias das administracións autonómicas e as transferencias das procedentes do Estado, e compartindo a necesidade de establecer mecanismos que permitan o uso do superávit por parte das entidades locais, instamos a Xunta de Galicia a incrementar ata os 200 millóns de euros a parte incondicionada do Fondo de Cooperación Local. Se incluyen estes dous apuntes, pois poderíamos votar de forma favorable a moción, insisto, mantendo tamén o primeiro punto que nos formulan. Moitas grazas, voceira popular. Moitas grazas, señora alcaldesa. Miren, nos traemos aquí unha moción sobre o superávit presupuestario do ano 2024. É dicir, non imos a aprobar nin a incluir nada, é dicir, estamos a falar do Concello de Betanzos e vostedes pretenden que engadamos ahora aquí un punto onde o Partido Popular se sente a negociar co Goberno de España, que, é dicir, a nos eso evidentemente se nos escapa. Nos estamos a tratar de, bueno, pois de que ese diñeiro que lle corresponde a todos os veciños de Betanzos se poida utilizar ben para inversións, ben para pagar a provedores ou ben para amortizar a débeda. Estamos a falar do Concello de Betanzos. A min as negociacións do Partido Popular en España, evidentemente, como comprenderá, se me escapan e eu non me vou a comprometer a nada que non ten sentido neste pleno, ademais, en absoluto. Evidentemente, todos somos coñecedores da situación dos concellos. Precisamente, pensamos que isto é unha proposta positiva e óptima para
que esos cartos que lle corresponden, como digo, aos veciños e veciñas, pois evidentemente se poidan utilizar para bens e servicios para eles, para pagarlle aos provedores, que non somos precisamente nós os máis rápidos en facelo, ou para amortizar a débeda que tamén evidentemente as temos. Que se poñan a comparar o que fai a Xunta, o que fai a Diputación, a ver, é que hai comparacións que son odiosas, é dicir, non ten lógica ninguna comparar os orzamentos, evidentemente, dunha comunidade autónoma con unha diputación provincial, pero tampouco se debe de olvidar en comparar os servizos que ten que prestar, evidentemente, a comunidade autónoma cos que ten que prestar unha diputación provincial, por favor. É dicir, estamos a falar de hospitais, estamos a falar de centros de saúde, estamos a falar de equipamentos deportivos, transporte público e un largo etcétera de cousas que fai a Xunta de Galicia. Parece que, bueno, xa sabemos que é a mala, evidentemente, que podería aportar máis diñeiro aos concellos. Non serei eu quen diga que non. Creo que están en negociación xa na FEGAN, se non, corríxame, señora alcaldesa, que vostede ocupa a vicepresidencia. Agora ben, non lles gusta nunca que instemos ao goberno de España, pero mira, o goberno de España está aí e tamén ten que aportar o seu grao de arena, que en moitos casos non está a facer, por exemplo, coa dependencia, e deso non din nada. Só falan da Xunta de Galicia. Cando queiran, poden traer unha moción e instamos a Xunta de Galicia ao que queira. Pero ahora nos estamos pedíndolle a quen é o responsable, que é o goberno de España, a que deixe que esos cartos sobrantes se poidan utilizar, insisto, para bens e servicios para os veciños, para pago a provedores ou para amortizar débeda. Máis nada que eso. Pero, bueno, en fin, máis do mismo. Máis nada e moitas gracias. Moitas grazas, concelleiro non escrito. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, a modo de curiosidade, as mocións tipo, como podemos ver, teñen respostas tipo, non? Entonces, respostas que veñen prefabricadas dende outros lugares que non son Betanzos. Non se preocupe, voceira do Grupo Nacionalista, que eu cando estuve no PP tamén as utilizaba, así que é algo habitual. Pero, bueno, señor Fernández, a situación nacional, grazas a Deus, actual non ten nada que ver coa situación que tiñamos no ano 2012. Nos entendemos que máis que un problema, nese momento xerouse unha solución á situación económica que afrontaba o país. Pero ben, centrándonos na moción, nós estamos a favor de que os concellos poidan facer uso dese superávit deste ano, que o que se está a falar aquí, é dicir, que gasten os seus propios cartos. Reiterar o noso voto favorable. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Claro que estamos a favor de que se poida utilizar ese superávit. Eles son os que están en contra. Eles son os que votaron en contra no Congreso e no Senado. Eles foron os que votaron en contra que se poida utilizar ese superávit. O que é demagoxia. Fan unha cousa e despois predican con outra totalmente diferente. Eso está para ver e pódeo comprobar calqueira. Calqueira que teña acceso a internet pódeo comprobar. Primeiro din unha cousa, despois fan outra distinta. Pois empecen a barrer pola casa e empecen a facer as cousas desde a Xunta en vez de apuntar co dedo aos demais. Empecen e prediquen co exemplo, en vez de apuntar. Nada máis, grazas. Moitas grazas, voceiro socialista. Sí, brevemente. Parafraseando as verbas da voceira do Partido Popular, eses cartos que lles corresponden aos veciños, que é o que piden vostedes que se poidan utilizar. Miren, non os podemos utilizar pola normativa do Partido Popular, pola normativa do ano 2012, cando se buscou unha solución que foi aprobando o teito de gasto, o que fixo o Partido Popular votou en contra desa solución. Me fai gracia que diga que se lles escapa, que se entre a negociar o teito de gasto para poder desbloquear o uso dos remanentes. Sin embargo, non se lles escapa exixirlle ao Goberno Central que elabore un real decreto para desbloquear o uso dos remanentes. Se desbloquea moi fácil, aproben o teito de gasto para os 3 próximos anos e mobilizamos 10.500 millóns de euros para os concellos. Si falei de financiación de 2 modelos de financiación local foi porque a moción cita o modelo de financiación local e eu non
O que cito é o modelo de como xestionar os fondos propios de cada administración. Dicen que, por unha banda, con criterios obxectivos, con un orzamento de 13.000 millóns se reparten 118, con criterios obxectivos e mediante criterios non obxectivos se reparten máis de 500 millóns de euros, si é certo, en convocatorias que aos 4 minutos despois de habelas aberto se esgotan os fondos, en convocatorias que antes de que saian na plataforma todos os alcaldes e alcaldesas do Partido Popular teñen un mensaxe na que se lles di as convocatorias que van a salir nas 4 semanas seguintes, porque os vin, o sea, non é que me estou inventando, é que é certo, e por eso sacaban en 4 minutos os fondos, frente a un sistema de financiamento para os concellos que se reparte a maior cantidade dos fondos con criterios obxectivos. De 200 millóns se reparten 130, o sea, entre 93. Reparte máis cartos a Diputación Provincial da Coruña con criterios obxectivos entre 93 concellos que a Xunta de Galicia con 13.000 millóns en 313 concellos de Galicia. Eso son dúas formas de utilizar os fondos públicos e foi ao que me referín. E, polo tanto, a solución a un problema que vostedes crearon é ben fácil. Desbloquealo mediante a aprobación do teito de gasto. E sobre o que decía, claro que non era a mesma situación o do ano 2012 que do ano 2020. No ano 2012 eran ERES, no ano 2020 eran ERTES. No ano 2012 rescatábamos bancos, no ano 2020 se lle subían os impostos aos beneficios extraordinarios da banca e o Partido Popular votaba en contra diso. Claro que a situación non era a mesma. Hai dúas formas de salir das crisis. Unha é poñéndose da parte máis necesitada e outra é da parte menos necesitada. Unha forma é apretar aos concellos de España que gracias á débeda que tiña Madrid e Valencia fomos todos detrás e os que xenerábamos recursos non os podíamos utilizar. E mentre se gobernaba non se buscaba unha solución. E tivo que vir outro partido, outra forma de gobernar para buscarlle unha solución e desbloquealo. Polo tanto, estamos de acordo en que non se nos permitan utilizar os superávits e os remanentes, pero tal e como se formula esta moción, ímos a votar en contra, nada máis. Moitas grazas. Só vou a facer unha pequena aportación, porque creo que está todo dito, sobre o tema da FEGAN, que se citou aquí, e vou a decir que comparto un comentario que facía un concelleiro non escrito sobre que a presidenta da Federación Española de Municipios e Provincias non fora recibida por ministros e ministras nin polo presidente. É lamentable se así, non descoñecía ese feito. Direi que o presidente da FEGAN si foi recibido polo presidente Rueda, pero todavía non fomos quen de que recibira a FEGAN ningún conselleiro e conselleira. A primeira vai a ser a conselleira de Política Social, teño que decilo porque é verdad, non sei a data, pero será no mes de marzo, despois de, non sei se 20 solicitudes ou algo así. Entón, si me parece lamentable nun caso, pareceme lamentable no outro, nos dous. Porque entendo que a presidenta de todos os municipios de España debería ter unha relación moito máis adiada cos ministros e ministras e que o presidente da Federación de Municipios de Galegos debería ter outra relación moito máis fluida cos conselleiros e conselleiras. Eso por unha banda. Pola outra, en canto ao Fondo de Cooperación Local, si é verdade que Galicia conta cun Fondo de Cooperación Local e que outras comunidades non o teñen. Tamén é verdade que leva conxelado dende o 2014, falo de memoria, ou 13, máis ou menos, e que dende a FEGAN levamos, pois eu levo dende o ano 2019, e cando menos dende eso, e seguro que dende antes, e seguro que fose que presidise a FEGAN, pedindo sentarnos para falar deste tema e incrementar o Fondo de Cooperación Local base, porque o que medra é o fondo adicional. Ese fondo adicional non se reparte con criterios obxectivos como o fondo base.
E o fondo base leva estancado en 118 millóns dende hai máis de 10 anos. Non recordo a data de memoria. E miren, todavía non nos sentamos nin a falar, porque a Xunta de Galicia si nos convoca a FEGAN e imos os 4 voceiros e voceira a esa mesa xusto antes de aprobar os orzamentos na que se fala do Fondo de Cooperación Local, pero nunca hai negociación porque se nos citan hoxe o Consello da Xunta e pasado mañá. Quero decir, é para dar conta, por así decir, do que vai a pasar. Eso sí non lo explican. Que se manteñen os 118 millóns, que o fondo adicional se incrementa, que se pode destinar ao tema da velutina, ao tema pero non é para traballar sobre ese fondo, nin para un posible debate sobre entendemos dende a FEGAN, entende calquera concello de calquera cor, infrafinanciamento local. Bueno, da igual. Bueno, apúntanme. Apúntanme que o presidente Sánchez recibiu a presidenta da FEN o 25 de 11 do 24. Rueda recibiu o presidente da FEGAN, non sei a data, pero si sei que recibiu. Non moito despois de ser investido presidente da Xunta. Non moito despois. Xa o dixen. Conselleiros e conselleiras non, están moi ocupados, ou máis ocupados. De feito, tamén me consta que o presidente da FEGAN lle trasladou ao presidente Rueda esta queixa e a partir de aí a conselleira de Política Social si vai a recibir ao presidente da FEGAN, como digo, este mes de marzo. Non recordo a data. Ben, o problema do financiamento local é moi serio. Moi serio. Eu coñezo máis en profundidade a situación dos concellos galegos, supoño que no resto de España non será moi distinta, en Galicia é crítica. Xuntanza tras xuntanza na FEGAN, todos os concellos ali representados, estamos representando a todos, falamos de que deste tema de infrafinanciación e de que hai algúns temas que nos afogan. Un é o servizo de axuda no fogar, claramente. Outro é asumir competencias impropias en temas de educación, por exemplo. Fálase dende o que se fai nos CEIPs ata nos conservatorios, ata todo o que moitos concellos asumen en educación. Hai concellos que asumen temas en sanidade todavía a día de hoxe, en temas de auga, en moitísimos temas. Entón, queremos dar pasos. Eu digo moitas veces, o Concello non o pode facer, se transpola a situación a outras administracións, tampouco non se pode pasar de 0 a 100 nun ano, nin en un mandato probablemente, pero hai que mellorar. E aquí estamos representados os partidos que están no Parlamento de Galicia. E aquí está a Xunta, ten maioría absoluta, xa como vicepresidenta da FEGAN, como alcaldesa de Betanzos e como membro dunha corporación municipal, pido que se den pasos neste sentido, porque moitos concellos, e canto máis pequenos, peor, están afogados, de verdad, Betanzos na súa medida, pero de verdad que canto máis pequenos, peor. Ben, funme do tema. Señor secretario, que se someta a votación esta moción. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor. Hai empate. Hai empate, sí. Díxeme repasar. Repetimos a votación, por favor. Bueno, sei quen votou, pero sí. Bueno, pois repetimos a votación. Votos en contra. Abstencións. Votos a favor.
Hai empate. Hai empate. Ten que decidir o voto de Voto de calidade, pois o que votei en contra. Vale. Pasamos. Sí. Nada, simplemente aclarar, se o tiña buscado antes de que fixera vostede a referencia. Sí que é verdade que eu falando da entrevista que escoitara o pasado venres da persoa que mencionei anteriormente, fixen referencia a que a presidenta da Federación Española de Municipios e Provincias pedía reunións con Pedro Sánchez e con membros do seu goberno e non a recibiran. Ao que se refería esta persoa na entrevista era o período destes últimos meses, porque si é verdade que o presidente do goberno, e está aquí a foto para corroboralo, recibiu o 25 de novembro a señora García Pelayo, alcaldesa de Jerez e presidenta da Federación Española de Municipios e Provincias, que representa os máis de 8.000 concellos que hai en España. Simplemente dicilo porque cando un comete un erro, pois tamén o ten que asumir. Gracias. Agradezo yo. De non ser así sería lamentable. Igual que en calquera ámbito, nos dous. A presidenta da Federación, celebro que a recibise, debería ter relación habitual co presidente e cos ministros e ministras, igual que en Galicia o presidente da FEGAN debería ter relación habitual co presidente e cos conselleiros e conselleiras, considero eu, en igual medida. Ben, pasamos ao punto seguinte, señor secretario. O punto seguinte, o punto 10º, moción do PP para instar o Concello a convocar o debate anual do Estado do municipio. Voceira popular ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, o control e a fiscalización por parte dos grupos que conformamos a corporación é, como ben saben, unha das ferramentas fundamentais para facer o seguimento ao equipo de goberno sobre as actuacións que este executa ou pretende executar. Precisamente, na sección cuarta do Regulamento Orgánico Municipal do Concello de Betanzos sobre o control e fiscalización polo Pleno da actuación dos demais órganos de goberno, podemos observar que no seu artigo 65 detállanse os diversos medios de control que se poden levar a cabo en sesións plenarias ao Executivo Municipal. Nesta ocasión, referímonos ao apartado B, debate anual sobre o Estado do municipio, que establece no artigo 70 tanto as datas nas que será celebrado, orde de comparecentes, así como a necesidade de fixar nunha xunta de voceiras e voceiros a duración das quendas de intervención dos grupos políticos. Aínda que no Regulamento Orgánico Municipal contémplase a celebración do debate do Estado do municipio nos 2 primeiros meses de cada ano. Polo exposto, o Grupo Municipal Popular no Concello de Betanzos presenta ao Pleno da Corporación a aprobación dos seguintes acordos. Primeiro, que nun prazo máximo de 10 días a contar dende este acordo se consensúen os tempos de intervención de cada grupo. Segundo, que o debate do Estado do municipio se leva a cabo nunha sesión plenaria extraordinaria antes de que remate o vindeiro mes de marzo. E terceiro e último, que a alcaldesa ou concelleiro ou concelleira no que delegue leve a bo fin os citados acordos. Nada máis, gracias. Moitas grazas, concelleiro non escrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, o tema do debate do Estado do municipio é un tema que ven de longo neste Concello. Eu recordo cando se aprobou por primeira vez aquela moción naquel momento de Betanzos Novo. Eu estaba neste salón de plenos non nesta parte, sino entre o público. Bueno, entre o público. O público había máis ou menos o que hai hoxe, non recordo exactamente, pero seguramente estaríamos o señor González máis eu, que era o habitual, non? Pero, bueno, máis alá de bromas, pois naquel pleno aprobouse por unanimidade celebrar o debate de Estado da cidade. Penso que incluso se estableceu como data que se debería de celebrar anualmente no mes de abril, pero a realidade foi que tras a unanimidade, pois nin o señor García Vázquez naquel momento, nin cando tomou posesión a señora Barral, convocaron nunca este pleno extraordinario. Ben, este é un debate que está regulado no Reglamento Orgánico Municipal e que ademais está secundado en máis dunha ocasión polo voto desta corporación, porque foron varias as veces que viñeron mocións deste tipo para tratar de que se convocase dunha vez por todas este debate, pero polo momento non se conseguiu. Nós, en aras da transparencia, sumámonos aos acordos da moción do Partido Popular
E máis, vou a recuperar unha palabra que utilizaba a veces nas súas réplicas conmigo a señora alcaldesa. Eu voulle, de forma amistosa, a retar a que teña valentía e que convoque o debate do estado da cidade. Moitas gracias. Moitas grazas, voceira nacionalista. Grazas. Somos conscientes de que nada vai resolver este debate sobre a situación de Betanzos nin os problemas que sofren os nosos veciños e veciñas, mas pensamos que se fai en positivo, pois pode ser positivo. Se o facemos con un afán constructivo de falar e escoitarnos, pois se cada un traslade os problemas que vemos ao resto, pois pode chegar a ter algunha solución, co cual nós nese sentido non imos poñer en contra, con lo cual votaremos favorablemente. Moitas grazas, voceiro socialista. Grazas, señora alcaldesa. Ben, pois temos un regulamento orgánico municipal, aprobouse no mandato 2015-2019, elaborouse en base a unha proposta do goberno local daquel entón, participaron os grupos que así o consideraron oportunos e se votou de forma favorable polos grupos que así o consideraron oportuno. Si é certo que en base a unha moción do Partido Popular que presentou, se non recordo mal, a principios do ano 2020 íamos celebrar un debate sobre o estado do municipio, entrara o COVID, o habíamos posposto, habíamos retomado para volver a leválo a cabo, pero as sesións ordenaron que foran telemáticas e decidimos naquel momento non facelo hasta que fora de forma presencial, e si é certo que ata aí. Polo tanto, non temos ningún inconveniente en que se celebre no mes de marzo, se recolle efectivamente nese artigo 70 do Regulamento Orgánico Municipal en vigor que se debe de celebrar nos 2 primeiros meses de cada ano, que se establece unha primeira quenda de intervencións que abriría a alcaldía para darlle continuidade aos voceiros e que se abriría unha segunda quenda de intervencións por parte da alcaldía, a continuación voceiros e voceiras e finalizaría a alcaldía. Si é certo que nese artigo 70 non se regula a necesidade de convocar a Xunta de Voceiros para establecer ou organizar os tempos, como vostedes afirman, pero, bueno, me imagino que sería que querían darlle unha redacción distinta. E si é certo que no artigo 56 do Regulamento Orgánico Municipal pois se recollen as regras das intervencións dos plenos e se recollen os tempos de intervención de cada voceiro e de cada voceira. Pero ben é certo que para un debate sobre o estado do municipio limitar a 5 minutos a primeira quenda e a 3 minutos a segunda quenda non cumprimos nunha moción tipo para máis cumplilo pois nunha celebración deste carácter. Polo tanto, nos próximos días trataremos de chegar a un acordo nos tempos de intervención, poñeremos data e no mes de marzo, esperemos que non entre a pandemia, celebraremos o pleno do estado do municipio. Non sei se voceira popular ten a palabra. máis nada, simplemente engadir eso, que si é certo que houve varios conatos e é certo tamén que foi a principios do ano 2020 que o noso partido presentou esta moción e foi aprobada por unanimidade de todos os grupos que conformábamos a corporación naquel momento e, bueno, pois despois, por desgracia, pois todos os acontecementos seguintes, pois deixaron o tema no olvido. E nada, agradecer o voto favorable, por suposto, entendemos que vai a ser en positivo e para facer propostas e para chegar a acordos, evidentemente, máis nada. Bueno, entendo que se aproba por unanimidade, só como... Hombre... a modo de broma que recollo, reto aceptado. Eu recordo algún reto que lle puxen e que aínda non cumpriu. Recordos, Así que, a ver quen cumpre primeiro. Señor secretario, apróbase esta moción por unanimidade e pasamos ao punto seguinte. O punto 11, rogos e preguntas. Ben, primeiro dase lectura ás respostas ás preguntas do pleno anterior. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, alcaldesa. Respostas ás preguntas do grupo non adscrito.
Respecto a desprendementos no rollo 2931, non consta no Departamento de Urbanismo ningún antecedente sobre a situación que describen, pero de todas formas os técnicos municipais realizarán as comprobacións oportunas ao respecto. Sobre o chan esvaradío nas rúas Doutor José Fariña e Avenida Jesús García Naveira, unha vez finalizados os traballos de limpeza na zona rural, a Brigada de Limpeza iniciará de novo os traballos de limpeza en todas as beiras rúas da zona urbana. Respecto ao asfaltado da Nacional 651 na Ponte Vella, estes traballos foron demandados reiteradamente á administración competente, realizáronse traballos que non foron respectados polos usuarios desta vía e unha vez mellore a situación meteorolóxica realizaránse traballos por parte desta administración. Respostas ás preguntas do BNG sobre Fitur, en canto á recepción aos betanceiros e betanceiras que viven na cidade de Madrid, esta realizouse facendo un seguimento a unha listaxe existente en dependencias municipais e en canto ás facturas, estas serán postas á súa disposición unha vez que os proveedores as emitan. Respecto ao plan de mobilidade, o documento do dito plan encargouse a unha empresa ao non contar o Concello con persoal experto na materia. O dito documento ten contradicións co recollido no PXOM aprobado de forma inicial, polo que se debe adaptar a este, polo que o traballo realizado é totalmente aproveitable. O importe do traballo foi de 15.125 euros e a data de pagamento o día 21 do 12 do 2021. Sobre a instalación de xogos adaptados en parques municipais, unha das prioridades deste grupo de goberno local é actualizar e renovar os parques infantís da nosa cidade. Nesa liña, como ben saben, no post adicional do ano 2024 aprobouse a renovación integral do Parque da Ribeira, no post principal do 2025 aprobouse a renovación integral do Parque de Pintor Seijo Rubio e no adicional de 2025 a renovación e mellora do Parque de Donas e da Condesa, ambos no mesmo barrio. Todos estes proxectos contan con xogos accesibles e inclusivos e cabe lembrar que a súa posición en todas estas actuacións foi o da abstención. Respecto á instalación de novos colectores, dende o pasado mes de novembro, o Consorcio das Mariñas iniciou unha campaña informativa nos diferentes concellos que formamos parte do devandito ente. En Betanzos foron diferentes as actuacións. Nos centros sociais da zona rural realizáronse labores informativos, así como en diferentes puntos da zona urbana. Tamén, desde o Consorcio, realizouse unha comunicación a todos os fogares dos cambios que se están producindo. E nas próximas semanas realizaránse un porta a porta na zona urbana e rural onde se informará e concienciará dos novos cambios que se están producindo. O cambio de colectores está a ser paulatino. Sobre a rúa Úrsula Meléndez de Teixeda e da súa prolongación, en próximas datas levarase a cabo diversas actuacións de mellora nesa zona tendo en conta as competencias desta administración local. E respecto ás podas de árbores, as podas que se realizan seguen criterios técnicos de profesionais, coñecedores da materia. É certo que en moitas ocasións non se realizaron os traballos de maneira máis correcta. Un exemplo é a Praza Uxío Boneira, onde as árbores se atopan nunha situación de podremia absoluta, o cal pode producir un perigo na zona, e por iso que aproveitamos esta pregunta para anunciar a súa próxima reposición. Sobre o posible malestar das persoas que utilizan o complexo deportivo municipal do Carregal, vou ler textualmente o que dende o complexo se nos di. Los niños de 8 años entran solos debido a que se ha mantenido una medida pasada de hace muchos años por los siguientes motivos. Si se dejase acceso a los padres, entrarían al vestuario unas 80 personas simultáneamente, solo de cursos de natación entre padres e hijos, por lo que la instalación, sus vestuarios, no tienen capacidad para absorber a tanta gente, teniendo en cuenta que también hay usuarios por libre en ese momento, haciendo uso de los mismos. En el pasado también se había utilizado esta medida para evitar los problemas con los enseres personales de la gente, pues eran muchos los objetos que faltaban en esas circunstancias. Desde los 8 años se consideran suficientemente mayores para que puedan acceder solos, además que siempre hay socorristas o monitores pendientes de que no les pase nada, además de cuidar de ellos en los casos que indican si tienen dificultades. En cuanto a los pulsadores de las duchas, no había sido comunicado que hubiese disconformidad con su funcionamiento, por lo que desde hoy serán revisados todos, así como las alcachofas de la ducha, para que todo funcione con normalidad. Los colgadores de los vestuarios se revisará si pueden ponerse un poco más bajos, aunque los niños suelen guardar sus pertenencias en las mochilas, pero se revisará este punto. En cuanto a rede eléctrica, que tamén falaban na súa pregunta,
o complexo dinos que este punto tenemos que indicar que debido a los años de la instalación y su antigüedad en toda la línea de enchufes no se pueden utilizar simultáneamente todos, dado que no aguantan ese uso, pero su reparación está siendo contemplada. En cuanto ás taquillas, respóstanos que as taquillas actualmente se están arreglando con un sistema de candado para que la gente pueda usarlas y guardar sus pertenencias. Es el sistema más eficaz sin comprar unas nuevas. No es cierto que los candados se vendan en las máquinas de vending, se venderán en recepción, pero se comunica a la gente que quien lo desee puede traerlo de casa y usar las taquillas con él cuando quieran de manera gratuita. La compra y uso de candados para siempre y no es necesario hacer ese gasto en más de una ocasión. Fálannos tamén de que la normativa de los niños de 8 años es una norma de reglamento interno de la instalación por los motivos expuestos, pues de otra forma el uso y disfrute de la instalación para todos los usuarios sería mucho menor, algo que tenemos en cuenta con nuestros clientes y que en la actualidad consideramos que está funcionando bien y los usuarios están contentos con las normas de uso, pues los usuarios han aumentado considerablemente en este aspecto. La situación de las taquillas y duchas quedarán solventadas en la medida de lo posible en las próximas semanas para que todas las duchas y taquillas sean completamente utilizables por los métodos indicados anteriormente. Y en cuanto a los usuarios de bádminton, se había tomado la medida en favor de las actividades que tenían mayor demanda de inscritos, penalizando las actividades que tenían menor demanda y asistencia, como era el bádminton, que a pesar de la medida tomada, consideramos que era lo más sensato para el uso del pabellón, pues las actividades que la han sustituido tienen una demanda y asistencia mucho mayor. Respostas ás preguntas do Partido Popular. Respecto á creación dunha comunidade enerxética, a intención do Goberno local é de presentar unha proposta para a súa aprobación plenaria en próximas datas. Respecto ao plan de dinamización da área Rexurbe, o documento en cuestión foi elaborado por unha técnica municipal e foi remitido para a súa supervisión final á Administración Autonómica. Sobre a Comisión de Valoración de Subvencións dirixidas a entidades deportivas, somos coñecedores da gravidade que implicaría que 6 entidades deportivas non recibisen axuda algunha mediante este novo modelo. Respecto ao Parque Canino, unha vez finalizadas as obras das zonas de esparcemento do casco histórico, dita zona será reacondicionada e mellorada. Sobre as arquetas da zona do Coto, estes desbordamentos puntuais deben ser a limpeza de filtros provocada polas obras da ETAP. E respecto aos expedientes de ruído na zona de Rosalía de Castro, os servizos técnicos municipais están a traballar nos expedientes abertos no seu momento para que se cumpra a normativa existente. Nada máis. Moitas grazas. Damos paso á lectura dos rogos e preguntas deste pleno. Gracias, señora alcaldesa. Nos han llegado quejas de varios vecinos del centro urbano de Betanzos por el mal estado del firme de la avenida de Castilla en su cruce con la calle Julio Pérez Salas. Se encuentra lleno de baches. Teniendo en cuenta que se trata de una zona muy transitada, preguntamos, ¿tienen pensado proceder de alguna forma para la reparación? Segundo, vecinos de la avenida de García Naveira denuncian la situación en la que se encuentran los pasos de peatones de dicha calle. Actualmente casi no se distinguen, por lo que necesitarían una mano de pintura. ¿Puede el gobierno local proceder al repintado de estos pasos de cebra para así incrementar la seguridad de esta vía? Tercero, el Paseo de la Galera es una de las zonas en la que más evidencia la necesidad de limpieza y mantenimiento en Betanzos. Bancos llenos de verdín, papeleras oxidadas y un firme intransitable por la rotura de muchas de las baldosas del suelo. ¿Pueden llevar a cabo las acciones necesarias para subsanar estas deficiencias? 4. En anteriores plenos trasladamos la necesidad de limpieza o asfaltado de, entre otros, del Camino de Piñeiro, en la parroquia de Bravío. Una vez se han realizado varios trabajos de colocación de gravilla, pudimos comprobar in situ con vecinos de la zona que esta no es la mejor solución. Esta técnica es poco duradera y con las lluvias la gravilla se acumula en las rejillas de aguas, lo que ha provocado más de un atasco. Por eso rogamos al gobierno municipal que trate de buscar una solución para la mejora del firme del Camino de Piñeiro. 5. Vecinos de Luanova nos trasladan la petición de que se proceda al pintado y delimitación de las plazas de aparcamiento en el tramo comprendido entre los números 65 y el 79 de dicha calle. Actualmente es una zona que ya se utiliza para el establecimiento de vehículos, pero las plazas estén delimitadas podría favorecer una mejor organización y dar más cabida a un mayor número de vehículos. Por lo expuesto, rogamos al gobierno municipal proceda a dar cumplimiento de esta demanda de los vecinos de la Luanova. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Grazas.
A pasada semana leváronse a cabo a tala de algunhas árbores que provocaban problemas para pasar no camiño de San Xiao. Coa maquinaria para levar a cabo estas talas, algunhas desas árbores de gran tamaño sufriu danos o asfalto deste camiño que se amañou hai poucos meses despois do derrubo que mantivo tanto tempo cortado. Son conscientes dos danos que sufriu o firme do camiño de San Xiao debido ao paso da maquinaria pesada para levar a cabo as talas? Que pensan facer para amañar estes desperfectos e evitar que o firme se siga deteriorando? En que prazos? 2. No pleno pasado debateuse sobre as subvencións en concorrencia competitiva do Concello de Betanzos do 2024 e da súa convocatoria para o presente ano. En que situación se atopan estas subvencións? Cobraron as entidades solicitantes as contías correspondentes? Se non é así, cando pensan pagar estas contías? Ao estar pechado o orzamento do 2024, como van facer fronte aos pagos? Cando van prever publicar a convocatoria de subvencións do presente ano? Teñen reservado o crédito orzamentario para esta convocatoria? 3. As fontes e lavadoiros do noso Concello están nunha situación de limpeza e mantemento bastante mellorável. Hai queixas da veciñanza sobre as fugas de auga, mesmo na fonte de Diana Cazadora, e a falta de mantemento noutras moitas fontes do noso Concello, como xa trasladamos no pleno noutras ocasións. Ten coñecemento o goberno local destas queixas veciñais? Pensa tomar medidas para levar a cabo unha limpeza e mantemento das fontes e lavadoiros? De ser así, en que prazos? A 4 xa non a leo porque é a do Consorcio das Mariñas. Pedíamos a explicación sobre o acordo do Consorcio das Mariñas. 5. En febreiro do ano 2019 inaugurábase Betanzos unha área de estacionamento de caravanas e un parque para uso e desfrute das nosas mascotas na zona próxima á estación do tren de Betanzos. Esta ampla zona non se utilizou ao completo para estes dous proxectos, quedando unha parte aínda sin utilizar. Lonxe de verse mellorado este espacio, o Concello utiliza o resto da parcela para amontoar os refugallos das obras que se levan a cabo por toda a cidade, o que causa unha sensación de abandono e vertedoiro, aparte de ser un foco de infeccións tanto para os usuarios do parque canino como os de áreas de caravanas. Pode o goberno local acondicionar este espazo como merece e retirar todos esos refugallos que afean esta zona? En que prazo? 6. Nas pasadas semanas instalouse na Praza do Campo un sinal de tráfico que advirte da prohibición de aparcar nas prazas agás motos no espacio acotado. Tendo en conta que actualmente non hai ningún espazo na praza debidamente sinalizado nin acotado, as motos seguen aparcando en toda a praza, provocando o descontento da veciñanza. Teñen pensado sinalizar un espazo para este aparcamento de motos, sobre todo os fins de semana que chegan a ocupar máis da metade da praza? De ser así, en que prazos? 7. Por todo o Concello, especialmente nos barros da zona histórica, hai na actualidade diferentes vivendas a caer. A última que tivo traslado aos medios de comunicación na Rúa Travesa, aínda que son habituais na Ribeira, no Paseo Antolín Faraldo e na Eira Bella, onde aínda está na mesma situación cunha cinta de valo de obra e a casa que sufriu un incendio ano pasado. Esta situación provoca problemas de seguridade á veciñanza, tanto a hora de camiñar polas beirarrúas como pola caída de cascallos e posíveis derrubos. Dende o BNG pensamos que a solución non pode ser declaración de ruína ou de derrubo de todas esas viviendas, xa que isto traduciríase nunha perda importante do noso patrimonio. Por iso pensamos que é fundamental que o goberno local interveña antes de chegar a estas situacións xa irreversibles. Que campañas ten pensado levar a cabo o goberno local para concienciar sobre a necesidade de conservación das vivendas e elementos patrimoniais? Que medidas tomou para dinamizar e mellorar o funcionamento da Oficina de Rehabilitación, como aprobou varias veces o Pleno a iniciativa do BNG? Que outras medidas ten previstas neste sentido? En que prazos? 8. O 12 de maio do 2020, o abeiro das medidas excepcionais de desescalada da pandemia do COVID-19,
o goberno local anunciaba un aparcamento provisorio de 15 plazas no Paseo da Tolerancia para compensar a perda de espacio de estacionamento para residentes na Rúa dos Ángeles, Cruz Verde e a consecuencia da ampliación das terrazas de hostelería para manter as distancias de seguridade. Hoxe en día todas esas restriccións decaeron, as terrazas volveron ao seu dimensionamento e retomaron as rúas e as prazas de estacionamento, mais o espacio peonil a carón do convento das Agostiñas segue ocupado por vehículos, de maneira que se priva a veciñanza de 1.100 metros cadrados de área de lecer, que se poderían equipar con amoblamento lúdico para crianzas incluso, e outros 1.000 metros de paseo son sacrificados para o tránsito rodado para acceder a este entorno. No BNG entendemos que podería ter sentido un tránsito tolerado en tempada estival para servizo de embarcacións, mas que non sobran espacios peonís para lecer da veciñanza, polo que non entendemos que siga sacrificando esta zona para convertela nun aparcadoiro, mentres que seguen a computar como zona libre peonil nos documentos urbanísticos. Por que motivo se desapareceron as restriccións do COVID, seguen privando a veciñanza deste espazo? Non lles fai pensar o feito de que a maioría das cidades europeas gañen en espacios peonís tras a pandemia e Betanzos perdese 2.000 metros cadrados en pleno centro para facer outro estacionamento? Son conscientes de que este espazo non é utilizado polos residentes, como vostedes dixeron, posto que queda baleiro polas noites? Solicitamos que liberen este espazo de estacionamento e devolvan a veciñanza ou que sexa equipado para favorecer o lecer esparcemento comunitario. Nada máis, grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Moitas gracias, señora alcaldesa. Boas noites. Rogos e preguntas do Partido Popular de febreiro. Primeiro, debido ao estado de deterioro no que se está a asumir o edificio municipal do Matadoiro, rogamos ao grupo de goberno que aborde canto antes o seu mantemento para non ter que asumir unha reforma maior, xa que pensamos que un mantemento a tempo podería evitar moitos gastos de restauración nos que nos estamos a ver metidos nos últimos anos. Teñen previsto facelo e, en caso de resposta afirmativa, cando? Segundo, na última semana seguimos a recibir queixas dos veciños da Praza do Emigrante debido á mala impermeabilización de dita praza. Infórmannos de que xa se levantou varias veces e segue a entrar auga no aparcadoiro soterrado. Poderíannos informar do estado de dita obra? Terceiro, hai xa varios anos que a varanda de madeira situada na zona verde do río Mendo, detrás do hipermercado Eroski, aparece rota e precintada cunha cinta. Pódennos informar de se van a proceder a arranxala ou sustituíla en algún momento próximo. Cuarto, o contrato de xestión do Complexo Deportivo do Carregal finaliza o vindeiro 30 de marzo e non temos máis información ao respecto dende a última vez que preguntamos en pleno. Que teñen pensado facer coa xestión do contrato do Complexo Deportivo? Quinto, no rexistro administrativo de entradas e saídas figura con número de expediente 2025/G003/00-103 e denominación MPJ1/2025, pago a xustificar asistencia Fitur 2025. Poderíanos informar a que se refire este pago, así como achegarnos copia ou xustificante do mesmo? Sexto, que importe perdonou o Consorcio das Mariñas á empresa UTE Albada no proceso de negociación aberto con motivo da sentencia de 12 de xullo de 2024 do Xulgado do Contencioso Administrativo número 1 da Coruña. Sétimo, canto importe lle vai supoñer a cada veciño e veciña deste concello o desconto que fixeron á empresa UTE Albada con motivo do acordo transaccional firmado entre o Consorcio e dita empresa. E oitavo, unha vez máis traemos a pleno a necesidade de mantemento na zona do antigo ambulatorio. Coñecedores de que van realizar a reforma integral do parque, teñen pensado facer os arranxos pertinentes na praza contigua ao edificio, así como mudar os remates das árbores da beirarrúa de perfil metálico e o bache que se produxo no rexistro DR que se atopa no medio da rúa. Nada máis e boas noites a todos. Moitas grazas. Antes de levantar a sesión, quero... Seguro que moitos e moitas xa o saben, pero decir a toda a corporación que pasado mañá, xoves 27 de febreiro ás 5 da tarde, vai ter lugar na Aula Municipal de Cultura Xulio Cunso, o primeiro pleno de persoas maiores do noso municipio,
para que o seipan toda a corporación e todos os veciños e veciñas. E sen máis asuntos que tratar, levantamos a sesión. Boa noite.